la tarde, ¿no? Decirvos que cuando creemos que estas jornadas realmente son interesantes, son importantes, el tema de la Unión Europea está ahí, es un tema que siempre tuvo mucho debate en la nuestra sociedad y principalmente en el nacionalismo. Creo que se quedará más gráfico de nuestra política durante muchos años y aquello de mercado común europeo dominado por galego. Pasó por muchos procesos el tema de la Unión Europea. Está ahora crisis, está troika, está el tema do euro, estamos aranceles, está o posible o acuerdo entre Estados Unidos y la Unión Europea sobre el Tratado de Libre Comercio que tenía que empezar a funcionar en un año que viene, en 2015, con todo lo que eso significa. Y todo este tipo de cuestiones tienen una enorme, como sabemos, una enorme incidencia sobre nuestro país. A miña parte, nada más, queremos agradecer a colaboración do Concello de Pontevedra para poder realizar estas jornadas, que este equipo nosco para inaugurar estas jornadas o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández López. Agradecemos muitísimo que este con nos aquí, se me hace unha persona con moitas ocupacións e o que iso significa para a nosa fundación e para as propias jornadas. Y por la mía parte nada más y de hecho a alcalde de la ciudad de Pontevedra. Muchas gracias. Pues muchas gracias, director de la Fundación Moncho Reboira, bueno, miembros de la Fundación Moncho Reboiras, relatores, amigas y amigos. Bueno, como no puede ser de otra manera, yo considero pues una honra que vos acheguéis a Pontevedra a participar nestas xornadas en torno a un tema tan trascendente, candente como é o contraste entre a Europa que construen e a Europa que necesitaríamos ou que necesitamos os europeos, non? E os galegos en particular, ou tamén o que é o mesmo entre o enfrentamento natural entre o capitalismo deshumanizado, cruel, globalizado e injusto, diante de, vou a facer unha referencia que pode resultar estrana, non? Das ideas que defenden volver a mirada aos seres humanos aprofundando naquel feliz eslogan de xa hai máis de 200 anos de igualdade, fraternidade e liberdade que fica no máis ignominioso dos esquecementos, non? Pois ben, baixo unha espesa capa de propaganda conservadora, o capitalismo globalizado acaba coas economías nacionais entregándoas ao duro escenario dos mercados. Polo tanto, atopámonos con deslocalizacións de producións, da produción de bens, reformas laborais, rapiña financeira, paraísos fiscais, dumping social, moitas grazas. Pero bueno, eu teño unha voz bastante potente, non? Algo se escoitaría. Así moito mellor, eh? Libre movimento de capitais, control das emigracións continentais, hipocresía sobre o desenvolvemento dos países pobres, repunte do belicismo global, privatizacións dos sectores públicos, emigración interior, etcétera, non? Un panorama nada alentador provocado pola entronización da avaricia do poder e do dinheiro sobre a vontade das persoas, que ni máis ni menos no que consiste o capitalismo. En Galiza as consecuencias desta política están ben as claras, non? O sistema acabou con boa parte da nosa estrutura productiva básica, cos instrumentos financieros de base pública da nosa economía, con centros de empresas endóxenas, con sectores enteiros como as industrias pesqueiras ou o transporte marítimo, coa construcción naval, rebaixou a importancia da fabricación de automóviles. Temos a forte esencia de quen está convencido de que outro mundo é posible, non? Polo tanto, declaro inaugurado estas xornadas. E nada máis, boa tarde a todos e que sean moi frutíferas.
Indicar quedou efectivamente inaugurado este encontro, estas segundas xornadas internacionais Comprendermos a Crise, e temos justamente con nós para inaugurar a sesión primeira destas segundas xornadas a Bernardo Valdés, economista, profesor do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, autor, como boa parte de vostedes saben, de diversas publicacións sobre economía política agraria e sobre o proceso de construcción da Unión Europea. E hoxe aquí, concretamente, Bernardo Valdés vai desenvolver o relatorio primeiro deste encontro intitulado A Configuración da Unión Europea e a Crise. Sen máis, dámoslle a palabra ao compañeiro e profesor da Universidade de Santiago de Compostela, Bernardo Valdés. Boa tarde a todas e a todos. Antes de máis, agradecerlle á Fundación Moncho Reboiras o convite para participar nestas xornadas destinadas a comprendermos a crise e a relación entre esa crise e o sistema euro, o proceso de construcción da Unión Europea. E precisamente neste primeiro relatorio, o papel que a mí me toca é referirme ás orixes, ás razóns da crise económica e analizar tamén como se relacionan esas características da crise, especialmente no espacio comunitario, co propio proceso de construcción da Unión Europea. A finais de 2008, se non me falla a memoria, hai cerca de 6 anos xa, coincidira nunha mesa redonda, nun acto tamén sobre a crise económica, con Suso Seixo, con secretario xeral da SIGA, era en Ferrol. Non sei se vos lembrades, naquela altura aínda, pois bueno, había quen negaba a existencia da crise, aínda gobernaba Zapatero, se vos lembrades, aínda era na época onde había por parte do propio goberno unha negativa a recoñecer a existencia dunha crise económica. E se vos lembrades tamén, naquela altura, os medios de comunicación, cando daban noticias sobre a crise, comunicación da crise. Se vos fixades a día de hoxe, na versión que dan os medios de comunicación dominantes sobre as orixes da crise, en boa medida a culpa temos nós, os traballadores, as traballadoras, os povos periféricos, porque, segundo a súa opinión, vivemos por riba das nosas posibilidades, tanto nos servizos que recibíamos por parte das administracións públicas, dando lugar á débeda pública, como nos propios gastos dos fogares, dando lugar ao endebedamento das familias, a un gasto excesivo e a problemas para facer frente a débedas. Ben, eso, e imos comenzar por ali, por aí non deixa de ser unha mentira bastante, ou varias mentiras bastante evidentes. Entón, antes de entrar no que van ser, bueno, no que vai ser o espacio comunitario en concreto, vamos referirnos á crise en xeral, non só no espacio comunitario, sino ás razóns pola que apareceu a crise. Se vos lembrades, no ano 2007, 2008, en 2008 cando crema quebra Lehman Brothers, nos Estados Unidos. Entón, primeira cuestión, non vivemos por riba das nosas posibilidades. Xusto ao contrario, se ollamos o que aconteceu dos anos 70 a tua actualidade, o que observamos é que a parte do produto que vai parar os traballadores e traballadoras foi disminuindo nos países desenvolvidos, ou nos espazos que habitualmente se collen como desenvolvidos. Entón, aí a evolución nos Estados Unidos e na Unión Europea da parte do que representan os salarios no Producto Interior Bruto total. Se sumamos salarios e excedente bruto de explotación, o que se pode equiparar a lucros, teríamos o 100%, quitado algúns axustes por impostos e cousas desas. Entón, como vedes aí, no espazo comunitario, os salarios que situados a finais dos 70 representaban o 66% do produto, pois foron decaendo, e antes do estalido da crise xa representaban pois o 57% do total do produto.
Non é necesario decir que os asalariados son a inmensa maioría da sociedade. Esa porcentaxe está moi por baixo do peso social que teñen os asalariados, incluso nunha economía xa como a galega, despois veremos datos de Galiza. Vedes que, curiosamente, nos Estados Unidos a caída do peso do salario no Producto Interior Bruto é moi inferior. Bueno, é mera apariencia estadística. En realidad, nos Estados Unidos, dentro dos salarios, temos aí unha capa de altos executivos que son asalariados, non son donos das empresas que son asalariados, pero que absorben unha parte importante desa masa salarial. Se quitásemos o 1% deses executivos máis ricos, a liña de evolución nos Estados Unidos sería similar a europea, inclusive por debaixo. Vale. Entón, non vivemos por riba das nosas posibilidades, ao contrario, o crecimento do produto non deu lugar a un crecimento da mesma magnitude na masa salarial. Isto sabedelo vos como sindicalistas en moitos casos, porque este é o fenómeno que está detrás, pois, por exemplo, da externalización de servizos en moitas empresas, pois Telefónica, que deixa de ter os propios traballadores contratados con unha xornada laboral pactada, decente, entre aspas, e un salario alto para o que eran os estándares habituais, é dunha organización que é a Organización Mundial do Comercio, destinada a liberalizar cada vez máis o comercio internacional ou, en xeral, os fluxos internacionais. Pero que é unha organización moito máis ambiciosa que a súa antecesora, que o GATT, en varios sentidos. O GATT únicamente se dedicaba á liberalización de mercadoría, de produtos físicos, digamos. A Organización Mundial de Comercio mete os fusiños en moitas máis cousas, mercadorías, servicios, fluxos de capitais, investimentos externos directos, todo o que ten que ver con normas técnicas que afectan ao comercio internacional, etc. E ademais, dicía, moito máis ambiciosa tamén por outra cousa, porque a Organización Mundial do Comercio ten unha capacidade sancionadora moito maior da que tiña o GATT, a hora de sancionar os estados asinantes dese acordo da Organización Mundial do Comercio e que non respetan algunha desas cláusulas destinadas a liberalizar o comercio internacional. Ben, prodúcese tamén a integración de China na economía mundial, etc. Todo eso, digamos, xogou a favor do mundo do capital en contra do mundo do traballo. No propio espacio comunitario, a integración dos antigos países do leste na Unión Europea, con unha amplia oferta de mão de obra relativamente ben formada e con uns salarios baixos. Ben, esa contraofensiva do capital tamén se puxo de manifesto a partir dos anos finais dos 70, 80, nas privatizacións recorrentes que lle abriron novos ámbitos de negocio ao capital privado. E todo eso deu lugar a unha recuperación das tasas de lucro, das tasas de beneficio empresariais a partir de aí. Ao mesmo tempo que comeza a baixar esa liña dos salarios, comeza a subir a liña dos lucros para arriba, que non tedes aí representada. Entón, primeira mentira, non vivimos por riba das nosas posibilidades, polo menos a inmensa maioría non vivimos por riba das nosas posibilidades. Si houve unha minoría que viviu por riba das súas posibilidades, moi por riba, na medida en que foi capaz de acaparar cada vez unha maior parte do produto social. Sobre todo, a minoría vinculada aos negocios de carácter financeiro. Segunda mentira, a rixidez do mercado laboral é a causante do desemprego. Esa é a segunda mentira que se comenzou a xeralizar nos medios de comunicación. Os problemas de desemprego, alta tasa de desemprego, ten que ver con toda a normativa laboral que impide a libre contratación polas empresas nas condicións que queiras da mão de obra. Corolario, se eliminamos a normativa laboral, pois o desemprego desaparecería. Ben, se botamos unha ollada tamén polo que foi acontecendo no pasado polas cifras, vemos que isto tamén é falso. No Estado español, nas últimas décadas, houbo pois un sinfín de reformas laborais, sempre coa mesma excusa. Combatir o desemprego e combatir tamén a precariedade, era outra das cuestións que se dicía. Ben, todas as reformas fracasaron nese sentido. A precariedade, a temporalidade non se reduciu, mesmo aumentou.
E a evolución do desemprego, se un olla as estadísticas, ten pouco a ver coa normativa laboral ou coas sucesivas reformas que se aprobaron. Ten a ver co ciclo económico. No momento en que hai crecimento económico, o desemprego se reduce. Cando non hai crecimento económico, o desemprego aumenta. Eso foi o que aconteceu no Estado español, independentemente da normativa bélxica. De facto, lembrades, tiñamos unha situación de superávit fiscal nos últimos anos antes, previos ao estalido da crise, do que presumía Zapatero tamén, lembraredes todos. Pero se ollamos para os demais, a situación non é moi diferente. Irlanda tiña unha débeda incluso inferior a española, a mitade da de Francia en moitos anos. Portugal estaba lixeiramente por riba de Alemania, pero estaba situado pois, prácticamente ao mesmo nivel que Francia, moi por debaixo de Italia, na media comunitaria. O único país que tiña unha débeda pública da periferia, que tiña unha débeda pública claramente por riba da comunitaria, da media comunitaria, era Grecia. Pero incluso neste caso non ten tanto que ver con un exceso de gasto público, sino con un déficit de ingresos. Ten que ver coa reducción de impostos, especialmente as clases máis ricas, ten que ver co fraude fiscal, etc. Entón, non hai ningunha correlación estadística entre tamaño de débeda pública e magnitude e incidencia que tivo a crise económica. En xeral, os países da periferia europea, Grecia, Portugal, o Estado español, Irlanda, a banca española, con cifras moi diversas, normalmente o goberno baixando a cifra de diñeiro que lle suministrou a banca ao mínimo para aparentar que o apoio era menor. Bueno, pois nestes días, hai unhas poucas semanas, o Tribunal de Contas do Estado Español fixo público un informe referido ao período 2009-2012 coas cifras das axudas do Estado Español a banca, que suman neses tres anos máis de 100.000 millóns de euros. Falamos das axudas a marxen destas do Banco Central Europeo que comentábamos antes. Falamos de axudas suministradas polo FROB, polo Fondo de Garantía de Depósitos, polo Banco de España, e axudas do Estado Español, superiores a 100.000 millóns de euros, que é unha cifra
o 10% do PIB do Estado español. Ben, referíndonos tamén ao Estado español, unha última cuestión sobre a dívida. Se non é correcto dicir que a dívida é a causante da crise, aínda é menos certo dicir que a dívida das administracións autonómicas é a causante da crise. O consumo nos Estados Unidos, víamos, tiña unha liña ascendente. Na Unión Europea, consumo privado, na Unión Europea mantén unha liña pois máis ou menos constante. É diferente por países, pero a media pois máis ou menos constante. Como é posible isto? É dicir, entre a evolución dos salarios e o consumo privado, en principio hai unha relación. Se os salarios caen, o consumo antes ou despois acabaría caendo. Como se mantivo o consumo? Bueno, hai unha explicación que ten que ver en que no consumo non só están os traballadores, tamén están os capitalistas, os rendistas, entón tamén hai un consumo por parte desas clases máis favorecidas, pero esa non é a principal explicación. A principal explicación, e aí está outras características importantes dese capitalismo neoliberal, é foi o crecente endebedamento. Entón, houve familias moi grandes nos Estados Unidos, que foi o que permitiu manter ese ritmo crecente do consumo, e houve tamén a uns bancos ou a unhas institucións financeiras que operan cada vez con un maior grau de apalancamento, é dicir, que cada vez elas mismas se endebedan máis, piden máis dinheiro emprestado para despois reemprestarlo
a outros. Entonces, hai a cifra do endebedamento, pois, bueno, o negocio financeiro e a liña vermella, os negocios non financeiros azul, as familias a negra, e vedes o endebedamento do goberno, pois aquí nos anos 2000, previo estallido da crise, que está pois moi por baixo do resto. Administración pública, negocios non financeiros, familias, o negocio financeiro. Vale. Está expresado como porcentaxe do produto interior bruto. Ben, vedes tamén a débeda das administracións públicas comeza a crecer espectacularmente unha vez estalla a crise como consecuencia do rescate das entidades financeiras que comenzan a quebrar nos Estados Unidos. Ben. Bueno, entón, caída da parte salarial no produto, recuperación da tasa de beneficio empresarial, crecente endebedamento das familias que permite manter o ritmo de consumo e o crecimento do produto interior bruto, e tamén crecente endebedamento do mundo empresarial, fundamentalmente do mundo financeiro. E seguinte cuestión. A recuperación da tasa de lucro dos beneficios empresariais curiosamente non foi acompañado de unha recuperación do investimento da mesma magnitude. Tamén, teóricamente, cabería esperar que, na medida en que as empresas ganaban máis cartos, tamén reinvestisen máis diñeiro en ampliar os seus negocios, en construir novas instalacións, etc. Hai un dito en economía moi famoso que os beneficios de hoxe son os investimentos do futuro. Pois eso, esa ligazón entre beneficios de hoxe e investimentos reais no futuro tamén se rompeu. Esa é outras características desa economía da globalización, desa economía da mundialización. Os beneficios recuperáronse, pero o investimento na economía real, é dicir, en instalacións, en maquinaria, etc., non se recuperou na mesma porcentaxe. Vale. Entón, cara onde se destinaron en boa medida eses beneficios? Pois basicamente cara a parte financeira da economía. Vale. É dicir, pasamos os fluxos financeiros, e iso xa é algo que coñecedes como vos, multiplicáronse moito máis rapidamente que os fluxos reais, é dicir, que os fluxos que tiñan como a contrapartida bens reais, producir coches ou producir alimentos ou producir electrodomésticos. Entón, os distintos mercados financeiros, mercados de divisas, mercados de bolsa, mercados de derivados, mercados de futuro, creceron a un ritmo pois moi por riba do que crecían os mercados reais de cousas con existencias físicas ou servicios que beneficiaban a populazón. Entón, en termos marxistas, diríamos que pasamos dun capitalismo que Marx simplificaba neste esquema, se o capitalista investía diñeiro, con ese diñeiro compraba mercadorías, maquinaria, instalar, produciron nese ámbito, todo eso deu lugar a un crecimento que todos coñecedes da burbulla financeira e a que cada vez pues eso, se acaparase aí un maior volumen de fondos. Bueno, entón, eso que comentamos ata aquí ese mundo financeiro do que falábamos aquí si vos lembrades, non vou pararme xa neso, onde estalla a crise, onde se produce o estallido da crise no ano 2007-2008, en concreto no tema do das hipotecas estadounidenses, que a súa vez foran titulizadas para revendelas en mercados financeiros, e que moitas deses títulos que tiñan como garantía de cobro as hipotecas estadounidenses pois foran comprados por bancos da propia Unión Europea, de tal forma que cando comenzaron a aparecer impagos nos Estados Unidos desas hipotecas, pois quebraron bancos de Estados Unidos, pero eses títulos foran a súa vez recomprados na propia Unión Europea e afectaran aos bancos comunitarios do espacio, sobre todo do espacio central, que eran os que tiñan excedentes financeiros para investir aí. Ben,
Entón, dicía que isto que comentamos ata agora non é exclusivo do espacio comunitario, non? Son moitas das cousas que comentamos sirven tamén para os Estados Unidos. E imos entrar agora xa en como se desenvolveu a crise no espazo comunitario. Porque a forma de manifestarse a crise económica na Unión Europea, sobre todo que ten que ver co seu distinto impacto territorial, es decir, as distintas consecuencias que está a ter neso que se deu en chamar periferia comunitaria, es decir, Grecia, o Estado Español, Portugal, Irlanda, con matices, o espacio central da Unión Europea, Alemania, Holanda, Austria, Bélxica, tal vez parte de Francia, etc. Ten moito que ver con como se foi construindo a Unión Europea e con todo o que foi o sistema euro. Simplemente vos lembro, antes de entrar máis en detalle, que o proceso de construcción da Unión Europea, no caso concreto do Estado Español, foi un proceso nos seus aspectos esenciais compartido por todas as forzas políticas sindicais a nivel estatal. Xa non só o momento de entrada na Comunidade Económica Europea, como é obvio, que foi apoiado por todos, sino tamén, eu creo que dous momentos claves que hai nese proceso de construcción europea posteriores e que tamén recibiron o apoio unánime. Un foi a asinatura do Acto Único Europeo no ano 86, que en realidade foi o que procedeu a desregulamentación dos mercados financeiros e a asunción do credo neoliberal, podemos dicir, por parte dos organismos comunitarios. Ese Acto Único Europeo foi no Estado Español aplaudido de forma entusiasta tanto polo que naquela altura era ainda Alianza Popular como polo Partido Socialista, como polo que era naquela altura comentaron de forma moi notable. No propio Estado Español, por exemplo, a adopción do euro foi acompañado de un incremento espectacular da balanza por conta corrente. Aí tedes a evolución da balanza por conta corrente dunha serie de países. Este valor central, o C, o cero, sería que a balanza está equilibrada. Valores positivos sería que exporta máis do que importa. Valores negativos, que importa máis do que exporta. Entón, como vedes, aquí, antes da adopción do euro, as balanzas teñen na gráfica Alemania, Irlanda, Grecia, Estado Español, Portugal, Alemania, poderíamos sacar onde Alemania, situar Holanda, Austria, tal, con evolucións similares, pero puxen vos Holanda solo para simplificar. Antes da adopción do euro, as balanzas estaban pois relativamente equilibradas. Vale? O propio xogo das tasas de cambio das monedas encargábase de equilibrar as balanzas por conta corrente. A partir de aí, o déficit das balanzas por conta corrente dos estados periféricos comenzan a aumentar. O Estado Español chega a ter un déficit por conta corrente superior aos 100 millóns de euros, que é unha cifra astronómica, é o 10% do Producto Interior Bruto, que é unha cifra, bueno, que se dirá, astronómica, impensável para un Estado que mantivese unha moeda propia, digamos. Vedes que a evolución en Portugal, en Grecia son similares, aquí están en valores absolutos, co cual aparentemente son menores porque son economías menores, pero se o colocásemos como porcentaxe do Producto Interior Bruto serían incluso peores que as do propio Estado Español en algún deses países. Irlanda mantén un saldo moito máis equilibrado, despois comeza tamén a entrar no terreno dos negativos, pero o caso de Irlanda é relativamente distinto porque non se debe tanto a unha evolución negativa da balanza comercial, es decir, dos bens, sino que ese saldo negativo se debe sobre todo ao pago de dividendos, que é relativamente distinto. Claro, no extremo contrario, quen se beneficiou? Pois si uns importaban moito máis do que exportaban, outros exportaban moito máis do que importaban. E aí temos Alemania, por exemplo, ou Austria, ou Holanda, todos estes países que viron, no caso concreto de Alemania, vedes que pasou de unha balanza por conta corrente negativa antes de entrada do euro a un
a un superávit da balanza por conta corrente espectacular tamén antes do estallido da crise. E, por certo, o último ano para o que temos datos, agora mismo, bueno, o último que eu vin, que era 2012, o 2013, xa non me acordo, volve a batir récords con un saldo próximo aos 200 mil millóns de euros positivos. Ben, entón, os desequilibrios creceron de forma espectacular e o produto comunitario tendeu a concentrarse nun área cada vez máis reducida. Bueno, isto en realidad é un resultado lógico, esperável e, desde o punto de vista das análises do nacionalismo, advertível, que estaba advertido previamente. Ademais das notáveis diferencias de productividade e de estrutura productiva que había inicialmente de partida, é que, dado o Tratado de Maastricht, era difícil corregir na medida en que o Tratado de Maastricht limitaba a utilización do gasto de mão de obra nos países do leste, etc. Ben, isto mesmo que falábamos, esta perda de peso productivo na periferia que falábamos a nivel europeo, o podemos situar tamén a nivel do Estado español, referido neste caso a Galiza. Se un analiza o que aconteceu na economía galega en comparación co resto da economía do Estado español desde que nos incorporamos á Comunidade Económica Europea, que daquela era a Comunidade Económica Europea, nos atopamos con esa línea que tedes aí, no que se refire ao peso do emprego da ocupación galega no total español. Pasamos de representar o 9,5% do emprego a representar, antes do estallido da crise, no ano 2007, menos do 6% xa. Bueno, tedes aí unha discontinuidade porque hai un salto aí na metodoloxía da EPA, polo que non son enteramente comparáveis esas dúas series aquí. Vale, pois aí ese salto. Entón, estamos falando dunha perda de peso en termos de emprego do 3%. 3% equivale a 500.000 de postos de traballo. Así, querería dicir, se mantivésemos o 9%, 9,5%, en vez de ter 1 millón de traballadores, de personas ocupadas no ano 2007, que eran as que había, habería 1,5 millón de personas ocupadas no ano 2007. En termos de produto, o mismo. Tamén perdemos peso en termos de produto. Perdemos un punto do Producto Interior Bruto do Estado Español, que son máis ou menos 10.000 millóns de euros en cifras redondas. Bueno, volvemos ao ámbito comunitario. Dicía vos entón que houve un crecente, unha balanza por conta corrente moi negativa dos países da periferia europea, é dicir, importaban ou importábamos moito máis do que exportábamos. Pero isto hai que financiálo de alguna forma. Se nos temos unha balanza por conta corrente negativa, o diñeiro para financiar esas importacións ten que provir de algún lado. De onde provén? Pois da entrada de capitais dos países excedentarios. Esa entrada de capital pode ter diversas formas. Algúna delas xera débeda e outras non xeran débedas. É dicir, pois o investimento externo directo ou non xera débedas, por exemplo, o investimento en accións non xera débeda. Pero os préstamos bancarios, a compra de bonos, si xera débeda. É dicir, ese diñeiro que volve, temos despois que ven, temos despois que devolvelo. Pois ben, así se financiou a balanza por conta corrente dos países da periferia, con un crecente fluxo de capitais procedente do centro da Unión Europea. E, polo tanto, con un crecente endebedamento da periferia comunitaria co centro da Unión Europea. Endebedamento fundamentalmente privado, non público, inicialmente, antes do estallido da crise. Era un endebedamento, sobre todo, privado. No Estado español, por exemplo, antes do estallido da crise, a débeda externa era xa de 1,7 billóns de euros, sí, o 170% do Producto Interior do Estado español. En Portugal alcanzou o 220% do Producto Interior Bruto. En Grecia, o 160%. Vale. Sempre mayoritariamente privado, excepto no caso grego, que si era público na súa maioría. Bueno, entón,
sistema financeiro galego tamén xogou a eso, é dicir, a sacar a forro galego cara fora, cara a outras áreas do Estado español, para financiar a burbulla inmobiliaria que era maior noutras zonas que na Galiza. O que tedes aí é o peso que dos depósitos galegos no total do Estado español e o peso dos créditos en Galiza do total de créditos que se concedían no Estado español. Como ves, o peso dos depósitos na Galiza están sempre moi por riba do peso do crédito na nosa economía. Entón, o noso sistema financeiro estivo xogando a detraer recursos cara fora. Bueno, entón, dicíamos, desigualdades, endebedamento, como se corregía eso? Pois no Tratado de Maastricht non había nada para corregir eso. Así, moi sinxelamente e moi rapidamente. Entón, cual era a vía para solucionar eso que preconizaban os organismos comunitarios? Pois a vía para solucionar eso que preconizaban os organismos comunitarios era a vía do que deron en chamar deflación salarial. Es decir, reducir salarios, en xeral empeorar as condicións laborais, reducir cotizacións empresariais a seguridade social, todo este tipo de cousas. Esa foi, comenzou a ser, a vía que defenderon os organismos comunitarios como mecanismo para que os países da periferia pudesen competir. Agora é moi explícito, unha vez estallou a crisis, pero isto xa vende antes, vende moito atrás. Curiosamente, tampouco a estadística tampouco permite defender que exista unha relación entre maior nivel salarial e peor competitividade. De feito, a propia Comisión en 2010, no seu informe sobre a competitividade, a Comisión publica anualmente un informe sobre a competitividade, no informe de 2010 recolle explícitamente que a evolución dos custos laborais non tivo un efeito significativo no deterioro da balanza comercial e que se existe algunha relación entre os custos laborais unitarios e o éxito das exportacións é débil e de carácter secundario. É dicir, en realidade, a maior ou menor competitividade ten máis a ver coa innovación, coa maior ou menor productividade, con outro tipo de cuestións e non únicamente co tema dos salarios, nin fundamentalmente co tema dos salarios. Dicía que unha vez estalla a crise, o tema do control dos salarios se fai máis explícito, pero isto é unha política que ven moito máis atrás. Si un olla todas as políticas emanadas dos organismos comunitarios nas últimas décadas, pois pode atopar un corpo doutrinario que entraría perfectamente dentro deso que chamamos neoliberalismo. Reducir o gasto social, reformas laborais para precarizar o emprego, reformar os sistemas de pensións para favorecer as pensións privadas, privatizar sectores como gas, electricidade, servicios sociais, todo ese tipo de cuestións veñen de moito atrás. Podemoslo atopar na estrategia de Lisboa que se aprobou no ano 2000, na estrategia de Lisboa do ano 2000, podemoslo atopar na estrategia Europa 2020 que sustituiu a estrategia de Lisboa, podemoslo atopar no pacto polo euro máis que se aprobou en 2011, podemoslo atopar en moitos documentos comunitarios. Vale. Nos plans de rescate famosos, nos memorandos de entendimento de Grecia, de Portugal, do Estado español, pois volve a aparecer máis unha vez. Moito máis radicalizado, moito máis explicitado, atopamos pois despidos de empregados públicos, reducións de salarios, privatizacións, reformas laborais. Por exemplo, no ámbito das reformas laborais similares a que se adoptou no Estado español en moitos aspectos, se adoptaron desde o ano 2010 para aquí, en Grecia, en Portugal, en Italia, con cousas moi similares. Isto se produce ao mesmo tempo que nos atopamos con que todos os informes coinciden tamén en que a parte do produto que vai parar a ese sector cada vez máis rico da sociedade siga aumentando e siga aumentando a ritmos moi grandes. No propio Estado español, a Comisión Nacional do Mercado de Valores falaba de que en 2012
Os membros dos consellos de administración das empresas que cotizan no IBEX aumentaron a súa retribución o 7,6%. Un informe dunha escola de negocios falaba de que no ano 2013 o soldo medio dos executivos aumentou o 7% tamén. En empresas en que disminuía o soldo dos traballadores, ao mesmo tempo que aumentaba o dos executivos. Ben, e por outra parte, ademais, dicíamos, tampouco atopamos unha evidencia estadística que nos permita demostrar que, bueno, por certo, tedes eso aí que se me esquecía comentarvos, tedes aí para Galiza a evolución do excedente bruto de explotación en vermello e da renta dos asalariados en vermello. Xa vos dicía que o Producto Interior Bruto da Economía podese dividir en dúas partes, que entre esas dúas partes sumarían o 100%, bueno, non sería o 100% exacto, porque hai axustes de impostos que son menores, pero casi o 100. Que a parte dos beneficios empresariais, de autónomos, este tipo de cousas tamén, excedente bruto de explotación e a remuneración dos asalariados. Entón, eso é o que aconteceu en Galiza desde o estalido da crise. Como vedes, a remuneración dos asalariados caíu notabelmente, de máis de 27 millóns pasamos a 2012 con pouco máis de 24 mil millóns de euros, en cuanto ao excedente bruto de explotación inicialmente descendeu cando comeza a crise, pero enseguida se estabilizou e comenzou a recuperarse e xa é superior ao que había antes do estalido da crise. E xa é superior ao conxunto da remuneración dos asalariados, tendo en conta que os asalariados son moitos máis. Incluso nunha economía como a galega, onde os traballadores non asalariados, autónomos, sobre todo polo peso do sector agrario, que aínda é importante, os non asalariados siguen tendo máis peso que noutras economías desenvolvidas, pero aínda así, os asalariados xa son unha amplia maioría. Ben, dicía vos, o mismo nos atopamos noutras economías. Tedes aí o Estado español, Portugal, a mesma evolución de beneficios e renta bruta. Dicía vos, tampouco hai unha evidencia estadística que permita soster que a reducción do gasto público dá lugar a un crecimento da economía. O contrario. A evidencia estadística mostra o contrario. Incluso o propio FMI, en 2013, o Fondo Monetario Internacional publicou un informe onde recoñece que os multiplicadores fiscais eran moito máis elevados do que eles prevían, dito de forma que o entenda todo o mundo, que o impacto da reducción do gasto público en forma do caída do produto foi moito maior do que eles prevían inicialmente. E non só eso, sino que ademais outro traballo posterior corregir o problema do crecente tasa de xuro que tiña que pagar o Estado español pola débeda. Vale. Bueno, unha última cousa e vou terminar para non pasarme de tempo. En toda esta crise temos tamén outra mentira. É a mentira de que os estados centrais, Alemania ou Holanda ou outros, saíron na axuda dos países da periferia. Saíron a axudar aos gregos, saíron a axudar aos portugueses, saíron a axudar aos irlandeses, saíron a axudar aos habitantes do Estado español cando estábamos arruinados. En realidade saíron a axudar seguramente ao propio capital financeiro dos países centrais. Por que? Porque vos dicía anteriormente que a contrapartida dese déficit comercial dos países periféricos foi o crecente endebedamento exterior dos países periféricos cos países centrais, en boa medida endebedamento dos propios bancos da periferia europea cos bancos de Alemania ou de Francia. O Estado español, dicíamos antes, que debía 1,7 billóns de euros. A maior parte debían os propios bancos do Estado español. A quen lle debían? Na súa maioría, aos bancos franceses e alemanes. Alemanes e franceses.
o mismo en Grecia, o mismo en Portugal. Cambiaba tal vez o acreedor, en algunos casos era Alemania más importante, en otros Francia, en algunos otros aparecía algún otro país, como Holanda también, como un peso importante, pero la situación de deuda cara a esos bancos era importante. De facto, o crédito que esos bancos centrales tenían concedido a periferia comunitaria era muy superior al capital de los propios bancos. Bastante superior. Podemos estar hablando do doble, do triple, do capital y las reservas que tenían esos bancos de los países centrales. De tal forma que un incumplimiento grave de ahora de pagar esos créditos ponía en causa a propia continuidad de esos grandes bancos de los espacios centrales. De tal forma que en realidad o rescate en buena medida a que veo a rescatar o que veo a asegurar que se podían cumplir los pagamentos. Os pagamentos da débeda con esos bancos alemáns, franceses, etc. Bueno, entonces, concluyendo eso, resumo vos en cuatro cuestiones un poco que vimos. Primero, a crise e a forma que tenga a crise no Estado comunitario, na Unión Europea, en realidad é inseparable do propio proceso de construcción comunitaria. Está dentro do seu propio ADN e prácticamente unha consecuencia necesaria do propio proceso de construcción da Unión Europea nos moldes no que se fixo. Dous, a crise está sendo aproveitada para radicalizar ainda máis ese modelo. Non se está, tres, non se están, sin embargo, solucionando os problemas de fondo que había na Unión Europea. Es decir, as medidas que se están adoptando non corrixen os problemas de desequilibrios que había inicialmente. Cuarta cuestión, na que non entramos. A crise tamén está sendo aproveitada para avanzar na centralización política, na centralización do poder político nos organismos comunitarios, sobre todo a crise, sino que, como vimos antes, ven de moito atrás, en realidad, desde o propio momento de entrada na Comunidade Económica Europea. Bueno, agradezo vos a atención e quedo a vosa disposición. Pero no se puede hablar de eso, puede hablar de, o eso que se falaba ya, los clásicos,
a fase última do capitalismo, que é a concentración, en fin, cabe esa posibilidade de chamar que non trabalhe, o sea, que sino o resultado dun sistema que está engordando de unha forma obscena a un sector moi pequeno que nin siquiera son empresarios, non sei, porque é o sector financiero, non é, que son, che, son accións de personas, non? Pero en xeral, non creo que teña culpa da crise, como teña un exemplo, como por a mí aquí, porque non mirando para un exemplo, non teña culpa casi, non se entende, porque teña un exemplo. A mí me dá pena que desaparecen empresas, que non vamos a tener empresas xa, pero que neste paremán non desaparece, e non creo que teña a culpa o empresariado, algún empresariado, vamos, senón que é un problema do sistema, que é un sistema concreto e corrupto que nos vai levar directamente a debajo del total, ¿no? E entón, quizá o término crise, eu creo que había que buscar un nome distinto, ¿no? para diferenciar. Nos podemos asistir a un empobrecimento da maior parte da sociedade con crise ou sen crise. É dicir, por exemplo, puxenche isto, recuperei isto aquí. Antes de que se falase de crise, xa estaba vendo unha perda do peso dos salarios no conxunto da economía. Se colocásemos o gráfico que tiñamos despois de Galiza, onde estaba isto? Antes do salido da crise, Galiza estaba perdendo peso productivo. Incluso, fixaivos, agora hai unha cousa que a mí me escandaliza moito en determinados ámbitos da progresía galega, que de repente se tiran dos pelos polo tema da emigración a Alemania, a Berlín ou tal, cando aquí a emigración nunca cesou da vela, solo que antes era Madrid ou era Canarias. Pero a emigración e o envellecimento da populación galega seguiu a ritmos galopantes durante esa época de bonanza económica. Entón, podemos ter eso, empeoramento das condicións de vida, perda de peso económico, productivo, demográfico, como foi o noso caso, crecendo a economía, ou podemos estar na situación que estivemos ata hai pouco estadísticamente de que a economía deixa de crecer. Entón, utilicei o de crise únicamente nese sentido, que a economía deixou de crecer, o Producto Interior Bruto se estancou ou descendeu durante dous trimestres consecutivos, si queres. Que é o que acontece? Claro, que eso que nominamos crise está sendo aproveitado como excusa para toda unha serie de reformas ou para radicalizar unhas reformas que xa viñan de antes e que agora se radicalizan aproveitando o contexto de incremento do desemprego, polo tanto de medo, de maior medo entre a clase traballadora, de maior, menor capacidade de resposta social, e esas políticas se radicalizan. Non para sacarnos da crise, eu creo que eso é importante no que estamos de acordo, non para sacarnos da crise en beneficio da maioría social, sino ao contrario, para apretarnos aínda máis e aumentar os beneficios desa minoría. De tal forma que eu creo que o escenario que te dibuixabas é o escenario no que acabamos, efectivamente, de que o crecimento económico se está recuperando. Eu non sei se recuperando de forma permanente, teño dúbidas sobre eso, porque xa dicía que en realidad os problemas de fondo continúan aí, co cual eu tampouco creo que haxa unha recuperación económica permanente, pero en todo caso, bueno, xa volvemos a ver nas cifras estadísticas que o Producto Interior Bruto volveu a crecer novamente, pero eso se produce ao mesmo tempo que sigue medrando a pobreza, as desigualdades, que a xente atopa traballo, pero atopa os cada vez nunhas situacións peores, que hai que as propias estadísticas oficiais falan de un crecimento das horas traballadas sin cobrar espectacular. Tiña por aquí a cifra, creo que falaba do ano 2013, se non me falla a memoria. Sí, no ano 2013 creceron as horas... E vin... Dixeches ti, hubo un momento que, xa por si mismo,
refiriendo un poco, inclusive los Estados Unidos, hasta que intentó de chamó para dentro, para ubicar dentro del propio Estados Unidos una división, hubo un momento en que eles tener una enorme reacción social y falar de la reforma del capitalismo. Lo cierto es que el capital vio también las debilidades que tiene en este momento tanto a clase trabajadora como a pobres, no solo a clase trabajadora, sino a pobres. Y después estamos en un fenómeno donde hay una enorme concentración y centralización. Entonces, o sea, por ejemplo, pues si hablamos de 6 o 7 potencias o una cosa así, arriba o eso, fai 40 anos falábamos de muitísimas máis. E ao mesmo tempo falamos de unha enorme concentración empresarial, etcétera, ¿no? Que refletíamos datos que mostrastes aí. Ahora, falamos de unha enorme concentración no económico, pero tamén no político, que falabas ao final, pero tamén no que significa os medios de comunicación e a cultura de masas. Puxe a revolución a falla dereita y comienza por los medios de comunicación, o sea, un enorme poder, o sea, que nos plantea nuevos retos. Ahora, la pregunta que yo hago es la siguiente: con este nivel de concentración del capital, concentración y centralización, ¿es reformable todo esto? Claro, porque no es lo mismo reformar cosas que son débiles que cosas que llegaron a este nivel de fortaleza. ¿Es reformable? Perdón, digo, detrás de ese debate europeo que yo ya estuve en otro, ya estuve en el keynote, seguramente algún de vos, otra charla sobre la Unión Europea. Todo el mundo ha criticado el europeo, es malísima, es tremenda, tiene defectos por todos lados, pero luego aparecían dos corrientes, unas que decían que era reformable y otros que no. Pero a veces los que decían que eran reformables eran los que más, los aquellos que decían que esto era que no había por dónde cogerlo. Entonces, a mí me plantea esto un problema que a veces es más que casi metafísico, ¿no? Vamos a dar paso a otra intervención y después Bernardo se ha conocido respuesta. Gracias. Buenas tardes. Primero que nada, saludar a la intervención del compañero. Siempre es importante tener intelectuales orgánicos a la clase, como decía Gramsci. Nosotros principalmente en América Latina, mañana me va a tocar hablar sobre otro tema, pero me importaba un poco referirme al tema de la crisis. Nosotros la definimos como una crisis estructural del sistema capitalista, no solo desde el punto de vista económico, sino también una fuerte crisis desde el punto de vista ambiental, humano, cultural, social. Y evidentemente no importa mucho si la definimos como crisis o no, sino alertarnos en un deterioro de la calidad o de la posibilidad de vida en el planeta Tierra. A veces parece que uno es un poco drástico con ese planteo, pero es real, la acumulación de capital que se potencia, y el capitalismo central hace un ajuste de cuentas o aprieta más la tuerca sobre el tornillo, y el tornillo son los pueblos de este mundo, está muy vinculado también a la caída de las tasas de ganancias que se empezaron a denotar en Estados Unidos por la década por el 2004, 2005, 2006, que generó después una crisis que el sistema diría de que el capitalismo está en una fase terminal. No la compartimos, al revés, creemos que está en una situación de ajuste y que depende mucho de un proceso de acumulación de fuerzas para enfrentar este proceso, pensar la resistencia y pasar a un proceso avanzado. Muchas gracias. Obrigado. Hay otra intervención ahí. Sí, gracias, muy corta. Ahora que se acercan estas elecciones europeas, yo quería preguntar si realmente estas elecciones europeas van a valer para algo. ¿Es más importante que las anteriores? ¿Con estos temas económicos, financieros, el Parlamento no pinta nada? Bien, damos paso ya a la intervención de Bernardo, de Peche, de este primer relatorio de la sesión que nos ocupa en la tarde de hoy. Comenzando por la pregunta de Mera, yo la verdad es que no tengo contestación para si el capitalismo reformable. Siento, pero gustaría metela, quiero decir, si a tivésemos, yo creo que teríamos avanzado mucho,
pero non a teño. Si tendo a pensar, como o compañeiro Leonardo, de que efectivamente nós non podemos partir do suposto de que o capitalismo é un sistema que está chegando ao seu ponto final. Eu creo que si botamos ollada para atrás, vimos que tivo unha capacidade de regeneración importante en termos económicos, que tivo unha capacidade de regeneración importante de acabar de conseguir tecer en torno aos intereses do capital alianzas o suficientemente grandes para manter a paz social neso que chamamos, que se sole chamar espacios centrais a nivel mundial, cando menos noutras áreas da economía mundial. Pero en todo caso, aínda que estivese nunha fase terminal, eu tampouco teño moi claro que eso debera cambiar a nosa forma de actuar, porque explícome que o capitalismo chega ao seu ponto final non significa necesariamente que xurda nada mellor, que naza nada mellor das súas cinzas. Ao contrario, pode nacer algo bastante peor. Non sei se coñecedes o libro do Wallerstein, este cos tres escenarios de saída de final do capitalismo, que realmente dibuixa dous escenarios que serían desastrosos, non, de saída do capitalismo. Entón, nos temos que traballar para acumular forzas para conseguir a saída. Se a conseguimos vía polas nosas forzas, mellor. Se a conseguimos porque cae o capitalismo pola propia dinámica do sistema económico, pues, bueno, chegado ese momento temos que estar na mellor situación posible. De toda forma, xa digo que eu son pouco dado a creer neses cataclismos económicos nun escenario final de caída do capitalismo. De todas formas, tamén creo que situados onde estamos, a min semellame difícil, pensando nunha escala da Unión Europea, semellame difícil pensar que un escenario de reforma en favor dos povos periféricos e das maiorías é plausible. Non vexo unha correlación de forzas que permita eso, nin vexo que se mova nese sentido, sino xusto no sentido contrario. Eu tendo ademais a pensar que eso que chamamos estado do benestar, visto a día de hoxe, son máis unha anécdota histórica evidentes que no propio funcionamento económico do sistema. Que pasa? Que eses límites ambientais, a súa vez, van ter consecuencias económicas que eu creo que xa estamos comenzando a sufrir, pero que seguramente se vayan agravando no futuro, sobre todo no que ten a ver con recursos energéticos, o tema da producción de alimentos. Bueno, aí hai varios ámbitos creo que moi sensíveis en os que non se dibuixa unha solución fácil. E despois, por último, sirve para algo o voto? O voto por si solo sirve para pouco. Nas europeas, en xeral, no resto das eleccións, por si solo sirve para pouco, excepto como está o alcalde, non vou decir que nas municipais en Pontevedra non sirve, pero tal. O que pasa é que o voto si sirve cando ese voto acompaña un proxecto de luita e un proxecto de rebelión que vai máis alá do propio feito de meter unha papeleta na furna o día das eleccións. Imos falar xustamente agora a continuación, o seguinte relator a respeito disso. Obrigado, gracias novamente a Bernardo Valdés por a súa excelente ponencia.
Non nos puido acompañar nas xornadas como estaba previsto, mas que sí que nos manifestou moito interese en partillar connosco pois algunhas ideas. É o autor de dous dos materiais que tedes nas carpetas que se vos entregaron e simplemente vamos proceder a visionar o que o vídeo. Caros vizinhos, amigos e camaradas, antes de mais, as minhas mais fraternas saudações e desejos do maior êxito para a vossa iniciativa, que me sinto poderado e honrado pelo convite para participar. Lamentando que compromissos anteriores não me permitam estar presente e convosco ver e conversar. Acompanhei a evolução da União Europeia desde os seus princípios, no final dos anos 60, do então chamado Mercado Comum, da Comunidade Económica a 6 países, depois 9, depois 10, depois 12, nos 12 já com os Estados-Unidos, o momento da União Soviética desde 1986. A entrada da Grécia, da Espanha e de Portugal representou um passo muito importante no que se chama a construção europeia, erradamente assim chamada, mas não inconscientemente, porque a Europa está em construção há muitos séculos e em construção continuará, aconteça o que acontecer na União Europeia. Mas depois houve Maastricht, a chamada União Europeia, que tem hoje 28 membros, mas dos quais, acho que é importante sublinhar isto, apenas 18 estão na União Económica e Monetária, Euro, Banco Central Europeu. E em crise que está longe de estar resolvida, e até, em alguns aspectos, como em vez da anunciada convergência, da aproximação dos vários níveis de vida então muito diferentes, em vez de ter acontecido como foi tantas vezes prometido, essa anunciada convergência tem-se transformado numa agravada desconvergência de desigualdades sociais e assimetrias nacionais, particularmente depois da criação da moeda única, chamada única, ao serviço dos grandes interesses nacionais, contra os pequenos e médios agricultores, industriais, comerciantes, contra os trabalhadores e as populações. E contra, é importante sublinhá-lo, contra a soberania das nações periféricas. Só uma resposta cada vez mais informada, cada vez mais esclarecida e, por isso, cada vez mais forte, das massas, em aliança com as tratas de populações, pode trazer e pode travar e fazer inverter este caminho de desastre a que nos querem sujeitar. Muito vos queria dizer e muito queria aprender convosco, aprender na troca de impressões, na troca de informações. Apenas lembro a importância que tem para Portugal e para todos esta mobilização sindical e política partidária. A ideia de óptimo define-se como que a moeda única teria vantagens maiores a respeito do que representaria a moeda nacional. Este criterio de éxito, para que seja óptimo, baséase en 4 principios fundamentais. En primeiro lugar, ten que haber un acordo político entre os países, os estados contratantes, es en especial dando as prioridades macroeconómicas. En realidade, non houbo un acordo deste tipo na Unión Europea. O único acordo que sí que houbo foi a liberalización, que vai justamente en contra da vontade política, pois deixa todo en mãos do mercado. En segundo lugar, o segundo principio que hai que cumprir para garantir o éxito de que seja óptima a moeda única, son estruturas económicas similares entre as nacións integrantes
que tamén teñen que ostentar un desenvolvemento homoxéneo entre eles. Mas, en realidade, as diferenzas existentes entre as diferentes nacións integrantes da Unión da Eurozona son tan grandes que o inevitável é que deen os maus resultados que estamos a ver na actualidade. En terceiro lugar, tamén ten que existir unha mobilidade xeográfica dos factores de producción. É ben certo que rapidamente se organizou a mobilidade das empresas mediante a posibilidade de deslocalizacións e a mobilidade dos capitais. Mas non foi así coa mão de obra. En cuarto lugar, ten que existir un orzamento central elevado e mecanismos de redistribución. Mas, en realidade, ningún Estado quere aumentar a súa contribución aumentaria ao Fondo Común. Se a isto sumamos os criterios de Maastricht para acceder e formar parte da Eurozona, nos anos 90 son tres nacións, tres países cumprían con estes criterios: Alemanha, França, Países Baixos. Mais adiante sumaríanse tres máis, nomeadamente Austria, Finlandia e Suecia. Obviamente, para a oligarquía europea, isto resultaba políticamente imposível crear un euro con tan só tres ou mesmo seis países integrantes, polo cual resultou imprescindível crear unha masa crítica para manter a ficción da moeda única, o euro, como contrapeso eficaz contra o poder do dólar. Así, o que se tentou e o que se fixo era integrar e meter, case pola forza, o máximo número posible de países dentro da Eurozona. Baseándose, partindo dun argumento falaz e inventado, que é que a Unión Monetaria garantiría unha unión política e un lugar é preciso a saída do euro e da Unión Europea para evitar as presións e as agresións que exercen os mercados financeiros. A abertura total de mercados resulta inevitável e isto leva aos problemas que hoxe coñecemos. O Consello de Europa, reunida en Lisboa en 2000, no ano 2000, emitiu a seguinte doutrina, e cito: "Os mercados financeiros eficientes e transparentes promoven o crecemento e o emprego a través dunha mellor repartición do capital e da reducción do seu custo." En retrospectiva, fica claro que os dirigentes europeos ou ben son completamente incompetentes ou padecen dunha duplicidade desprezável. Incluen mesmo cláusulas rechamantes como a seguinte, e cito: "Os Estados membros e a Unión actúan dentro do cadro do principio dunha economía de mercado aberto, onde a concorrencia é libre, para favorecer a repartición eficaz dos recursos." Isto non fai máis do que retomar literalmente a teoría ultraliberal de que a eficacia dos mercados financieros é o que garante este o que vaya para diante. Isto explica a liberalización total e absoluto do sector financiero e do capital, dos capitais financieros, que sería imposible dentro do cadro estatal preexistente, o que levou á creación e desenvolvemento de mercados financieros. E esta decisión política, isto é unha decisión política e non, como nos queren facer creer, unha fatalidade económica. A Unión Europea, Eurozona e Euro non son vítimas da globalización financeira, son corresponsáveis desta globalización financeira. Isto que se denomina
como construcción europea non é pois outra cousa do que unha desconstrucción europea, coa necesidade de atraer para os mercados financieiros europeos capitais que procuren unha rendibilidade global máxima a corto prazo, o que leva a cuestión dos xuros de débeda pública cada vez máis elevados mesmo dentro da Unión Europea que nos propios Estados Unidos. Leva a que teñamos un euro demasiado forte, e cando é demasiado forte, evidentemente, ao mesmo tempo, é demasiado caro. En definitiva, isto leva a que as empresas europeas teñen que reducir os custos salariais. Euro, a estarmos integrados na eurozona, leva a reducción da fiscalidade capital e o debilitamento das finanzas públicas. É certo que houve un influxo de capitais na eurozona, mas a rendibilidade é superior ao dos investimentos productivos, o que leva á especulación que coñecemos. As que nos esperan no futuro van ser importantes. O Eurobarómetro da Comisión Europea de xullo de 2013, levado a cabo entre 34 estados, que son os 28 estados membros máis estados candidatos a formar en parte da Unión Europea, colocaron a seguinte pregunta: cais son para vostede os logros máis positivos da Unión Europea? A resposta maioritaria, é certo, foi a libre circulación das persoas, bens e servizos. Mas esta resposta, tamén hai que dicilo, só acadou 56% dos enquestados. Tamén é importante sinalar que nesta pregunta, cais son os logros máis importantes, máis positivos da Unión Europea, esta pregunta esquece preguntar sobre a libre circulación do capital, xustamente para evitar que baixen demais a porcentaxe positiva na resposta. En cuanto ao euro, só 24% dixeron que estaban a favor, 23% estaban a favor do Erasmus, 19% estaban a favor de que a Unión Europea, un dos mellores logros da Unión Europea, foi a protección social. A confianza na Unión Europea só acadou o 31%, que é un auténtico récord, baixando desde o 57% acadado no 2007. O elemento máis interesante deste mesmo inquérito, deste mesmo estudo, radica na seguinte pregunta que se colocou: é vostede favorável a unha Unión Económica e Monetaria Europea cunha moeda única, o euro? A esta resposta, a esta pregunta, só 51% estaban de acordo, tamén outro récord a baixa, fronte ao 63% acadado no 2007. E 42% estaban en desacordo. Na França estaban de acordo 62%, en desacordo 33%. No Estado español e Portugal o acordo acadaba 52% e o desacordo 37%. Dentro de pouco, pois, mesmo dentro de poucos meses, o euro e a percepción favorável ao seu respeito vai ser minoritario. O Eurobarómetro do Parlamento Europeo de 2013 tamén revela resultados interesantes. A pregunta "está vostede satisfeito coa democracia dentro da Unión Europea?" responderon que sí, na França 40%, no Estado español só 29%, en Portugal tan só 14%. E non podo resistirme e ofrecer outros dados que proveñen dun último inquérito levado a cabo na França polo IFOP e publicado no xornal Sud-Ouest, que dá uns resultados que espantaron a clase política francesa e europea.
A pregunta que se colocou foi a seguinte: que quere expresar a parlamentaria única de 42% en baixa, baixando deste 51% acadado en 2011? A segunda idea chave que quería lanzar aquí é a anulación da débeda pública, a saída unilateral do euro e da Unión Europea como condicións necesarias e sine qua non para sair da crise. Sair da crise implica as seguintes medidas: a anulación de todas as medidas de austeridade aplicadas desde o 2008, xunto coa anulación inmediata e a reestruturación da débeda pública; eliminar o desemprego e a precariedade coa aplicación do denominado dereito exixíbel ao emprego. Para entendermos este conceito, pensemos nos bancos centrais que presten diñeiro en último recurso, pois así, neste caso do dereito exixíbel ao emprego, sería o Estado quen garante o emprego en último recurso. Sen esquecermos, evidentemente, a industrialización ou reindustrialización a curto prazo, segundo o Estado en cuestión. En terceiro lugar, o relanzamento dos servizos públicos de educación, transporte, auga, gas, electricidade, etc. Recuperación da protección social coa mellora das pensións, a sanidade, etc. Lanzamento dun gran plan de construción e renovación de vivendas. Todo iso é imposível leválo a cabo como programa dentro da Unión Europea e dentro do cadro do euro. Por exemplo, se tras as grandes manifestacións populares un goberno se vese obrigado a anular os plans de austeridade aplicados en 2008, o goberno veríase obrigado a reaumentar os salarios, tanto do sector privado como no sector público, recontratar funcionariado no ámbito educativo, da sanidade e dos servizos públicos, reaumentar tamén os orzamentos dos servizos públicos, reaumentar as prestacións da Seguridade Social. Por isto, resulta imprescindível reaumentar tamén as pensións tanto no sector privado como no sector público, rebaixar outra vez a idade de xubilación e reducir de novo o tempo de traballo semanal, etc. Para financiar estas medidas será necesario aumentar a débeda pública, pois non se podría aumentar os xuros, aumentando tamén, obviamente, a presión fiscal sobre as grandes fortunas. As consecuencias destas medidas levarían a un aumento dos prezos polas empresas para compensar o aumento da presión fiscal, baixar a rendibilidade do capital e coa o risco de que baixen tamén os prezos das accións, unha deslocalización acelerada e fuga de capitais, unha baixa das exportacións e un conseguinte aumento das importacións, mediante o desenvolvemento do aforro popular. En segundo lugar, obrigando a compra de débeda estatal por bancos e compañías de seguros que tamén teren que ser nacionalizados e que non poderían vender as súas reservas ao Estado. En terceiro lugar, reestablecer a soberanía monetaria, autorizando o Banco Central de cada Estado a avanzar diñeiro a tesouraría con xuros baixos, mesmo dunha tasa de 0%. Todo isto, todas estas medidas, sobre todo as medidas referidas ao Banco Central Europeo e ao euro, son totalmente prohibidas polo Tratado de Lisboa. En conclusión, pois, resulta imprescindível sairmos da Unión Europea e do euro unilateralmente. As medidas que habría que aplicar serían as seguintes:
pechar o mercado obligatorio de empréstitos públicos, debilitando así los mercados financieros. En segundo lugar, control efectivo do cambio e do franco o de calquera outra moeda nacional non convertible para evitar especulación. En terceiro lugar, a devaluación da moeda nacional negociando prezos de petróleo con Venezuela. En cuarto lugar, a ratificación da Carta de Habana pola França e outros estados e apelando tamén que os restantes países fixesen o mesmo. Controlar, en quinto lugar, a selectividade do crédito. En sexto lugar, a mudanza, unha mudanza ecolóxica do modo de producción. Sétimo, a democratización das institucións e das organizacións productivas. E, en oitavo e último lugar, a democratización económica mediante a nacionalización das grandes empresas industriais, os servizos, o sector da comunicación e o sector financiero. A consecuencia lógica da aplicación destas medidas redundaría en reducir drásticamente o poder das clases dominantes para aumentar a forza das clases dominadas. A terceira e última idea consiste na anulación da débeda pública e a saída unilateral da Unión Europea e do euro como requisitos necesarios previos para crear unha auténtica cooperación entre os países europeos. Para que? Pois para garantir a desglobalización, a república social e para superar o capitalismo camiño do socialismo do século XXI. A pregunta colócase de se existe unha esencia no conceito de construcción europea. Pois sí que existe. Esta esencia baséase nos valores das clases occidentais dominantes, que non son outros que os seguintes: o europeísmo, o atlantismo, o capitalismo, o autoritarismo, o federalismo e o cristianismo. Volvamos a vista atrás e miremos como foi a xénese da Unión Europea segundo seus partesáns e do 9 de maio de 1950. Isto é falso. Realmente a construción europea comezou o 21 de outubro de 1949, cando o secretario dos Estados Unidos convocou os embaixadores estadounidenses na Europa, logo dirixíndose directamente a Robert Schuman en novembro para crear a CECA. Así pois, é claro que a iniciativa da creación de Unión Europea non foi fruto dun desexo europeo, senón que foi impulsado directamente desde os Estados Unidos. Así, a conclusión que se debe tirar é que a esencia mesma deste sistema non se pode reformar, non é reformável. Hai que destruir este sistema para construir algo novo, radicalmente diferente. Por que? Porque a Unión Europea é un dos alicerces principais do neoliberalismo mundial, xunto co FMI, Banco Mundial, OMC, OTAN e OCDE. Finalmente, o MPEP que represento chama o boicote das eleccións europeas. Se ben é certo que é un deber da cidadanía votar, o facto de existiren eleccións non é garantía de que estas eleccións sexan necesariamente nin democráticas, nin republicanas, nin moito menos legítimas. Pois estas eleccións e a institución que representan non reforzan en absoluto o poder popular. Así, pois, as eleccións europeas son un engano. E votar nestas condicións non sería máis do que legitimar este engano.
a Unión Europea non é legítima porque non recoñece a soberanía dos povos, como se veu tan clarísimamente nos referendos negativos á Constitución Europea, que foi aplicada male a todo. Hai camaradas que din que, se son eleitos nestes eleccións europeas, permitiríaselles facer chegar a súa mensaxe á cidadanía. Isto non é máis que unha ilusión, porque, como é ben sabido, as pequenas listas non aparecen nunca nos medios de comunicación. Ademais, o Parlamento Europeo non é un verdadeiro parlamento con verdadeiros poderes para representar os intereses do suposto pobo europeo que nin sequer existe. Abstención en condicións normais non é unha opción política, mas neste caso, para deslegitimar e deixar descoberto a deslegitimidade da Unión Europea, o voto útil é un boicote militante. Moito obrigado. Obrigados a Jax Nikonov e naturalmente a Nick Baxter. Obrigados a Jax Nikonov e igualmente a Nick Baxter. A Unión Europea e o que está sucedendo non aparece. O sea, non ten ese reflexo na composición dos organismos europeos ni no propio Parlamento Europeo. A que pensa vostede que se debe iso? Ese abismo que hai entre o Estado, o que antes se chamaba Estado de ánimo de las masas e os partidos políticos. Donc, Non, mais c'est juste pour vous. Donc, par rapport aux enquêtes que vous avez citées, donc. Par rapport aux enquêtes. Aux enquêtes, oui. Donc, visiblement, il y a une opposition de plus en plus forte, donc, de part du peuple et des peuples, donc, sur plusieurs thèmes, que ce soit l'Union européenne, l'euro, ou par exemple les services publics, ou le déficit démocratique. Mais malgré tout, cette opposition politique ne se voit pas reflétée, donc, de façon politique, ni à gauche, ni à droite. Et il paraît qu'il y a une brèche, en fait, entre l'opposition populaire et sa représentation, disons, politique, donc avec une absence de ses revendications donc, dans les institutions européennes et dans le Parlement. Donc, comment expliquez-vous donc, cette brèche? Oui, vous avez tout à fait raison de faire ce constat. On le fait en France, on le fait certainement en Espagne, on le fait dans d'autres pays. Il y a une brèche, un décalage tout à fait essentiel entre les peuples et les responsables politiques, qu'ils se placent à gauche ou à droite. Je crois que la question principale aujourd'hui, c'est la question européenne. Tant que les forces politiques ne voudront pas regarder en face la nature de l'Union européenne et comprendre que ce système sert à capter la souveraineté des peuples pour empêcher les peuples de mener des politiques favorables à leurs intérêts, il n'y aura pas d'évolution politique. Je vais m'arrêter pour la traduction, puis j'ajouterai un deuxième argument. É certo, pois isto tamén é aplicável tanto na França como aquí. Evidentemente sí que existe unha fenda importante entre o que son as reivindicacións populares e as reivindicacións de responsáveis os representantes políticos, tanto da dereita como da esquerda. Hoxe por hoxe a cuestión principal non é outra que a Unión Europea e sempre que as forzas políticas non queren cuestionar ou ver realmente qual é a esencia deste modelo e ver que realmente o que serve para secuestrar a soberanía popular para servir os determinados intereses, pois non haberá ninguna evolución política. Il y a deux idées verrou qu'il faut faire sauter. La première idée verrou, c'est pour un certain nombre de citoyens l'idée que la Seconde Guerre mondiale a été provoquée par les égoïsmes nationaux et qu'il faudrait donc, du coup, interdire au peuple
d'exercer leur souveraineté parce que s'ils sont souverains, ils vont se laisser aller à des pulsions nationalistes, les jetant les uns contre les autres. Et j'aurais encore quelque chose à ajouter. Entonces, aquí hay dos ideas chaves que creo que hay que desmontar. En primer lugar, existe un acertado. Esta experiencia do nazismo en Alemania ou tamén do fascismo en Italia e, como non, tamén a cuestión do estalinismo na URSS e a idea que radical é que se o Estado é demasiado forte, moi forte, isto leva ineludibelmente o totalitarismo. Entón, para evitar isto, a mellor solución que se coloca é debilitar o Estado e reforzar en contrapartido os mercados. E donc ces deux idées, se méfier de la souveraineté des nations, se méfier de l'État, traverse tous les partis, les grands partis de gauche et de droite. Et il y a aujourd'hui un continuum entre, en France par exemple, le Front de Gauche, le Parti Socialiste, l'UMP, ils sont tous d'accord sur ces deux idées. Même si après, dans les politiques, l'intervention dans les luttes sociales, ça n'est pas la même chose. Mais sur le fond, ça revient au même. Et la crise politique va naître de cette situation parce qu'il n'y a pas de traduction politique à la volonté de souveraineté nationale qu'expriment les peuples et la volonté des peuples de réutiliser l'État pour le mettre au service de leurs intérêts. Entón, estas son as dúas ideas chaves, desconfiar do Estado e desconfiar da soberanía nacional. Estas dúas ideas chaves, independentemente, evidentemente, pois das diferentes que poden existir a respeito do que é a loita social, entre as diferentes forzas, pois é compartida por todos os partidos políticos, desde a dereita até a esquerda, non? Todos concorren estas dúas ideas fundamentais. E de aí que vai vir a crise política en cuanto non haxa ou non exista ningún partido ou ninguna forza que represente, que plasme este desexo dos povos de recuperar a soberanía popular, a soberanía nacional, e para poder utilizar o Estado como ferramenta ao prol dos seus intereses. Voilà, dernier mot, les forces politiques qui détournent en réalité les aspirations du peuple, ce sont les forces politiques d'extrême droite, le Front National en France, peuvent développer leur activité parce qu'il y a défaut des autres forces politiques. Il faut donc faire naître des forces politiques nouvelles qui prennent en charge les aspirations des peuples. C'est un des objectifs du MPF avec d'autres forces en France. Isto evidentemente leva a que se pode aproveitar, de feito se aproveita, como no caso da Fronte Nacional na França, pois hai este déficit, non? No marco, digamos, no panorama político habitual, onde non se defende estes intereses, e isto está aproveitado pola extrema dereita, non? Facendo demagoxia da soberanía nacional. Por isto é esencial, e isto para o que aboga o MPEP con outras forzas políticas, é a creación, o nacemento de novas forzas políticas que defenderen estas ideas principais. Alguna outra cuestión? Alguna outra pregunta? Reflexión? Sí? Porque están aí. En algún momento as clases traballadoras construíron organizacións socialdemócratas, noutro momento construíron organizacións comunistas e foron quen de influir, pois, con palabras grandilocuentes na marcha da historia e con palabras máis pequeniñas, de influir no que ian ser as súas vidas presentes, as súas vidas futuras. E eu penso que, pois, se miramos cara ao sur, están o Partido Comunista Portugués e o Bloco de Esquerda, que xa sei que non se mira moi ben un ao outro, pero aí están, e a min dos, eu gosto deles dous. E se miro cara a Grecia, están o Partido Comunista Portugués, está Siriza, e se miro pois, a Galiza, pois,
pois eu rezo está o bloque nacionalista galego, está tamén a alternativa da área de esquerda, e se miro cara a França, está pois a Front de Gauche, está o Partido Comunista, están os movimentos anticapitalistas, están os movimentos antiglobalización, en América Latina pois están estas novas forzas políticas diversas. Eu penso que temos que tentar mirar todo iso non como forzas que cada unha podemos pois dicir fan isto mal, fan isto e son insuficientes teóricamente, senón como parte dun esforzo que temos que construir. Utilizo o verbo ter, que temos que construir porque o necesitamos, e ao final nosoutras e nosoutros, os seres humanos vivos, imos ser responsables do que se sabemos ou non de facer. Pero en definitiva, con todo o respeto para a intervención, me pareceu interesante. Eu sí que penso que hai xermolos de forzas políticas do que debe ser unha nova forma, unha nova corrente política en Europa e en o mundo. Donc, auparavant, dans la conférence entière, antérieure, donc ils ont parlé de la crise du capitalisme, avec deux scénarios possibles, si c'est une crise terminale du capitalisme ou si le capitalisme sera capable de surmonter cette crise. Moi, je n'ai pas de réponse donc à cela, mais ce que je vois que c'est donc une crise en plus avec la crise écologique, qui est une crise nécessaire et une crise urgente, et où il y a besoin effectivement de ces nouvelles forces politiques qui expriment donc la volonté des dominés, donc des peuples. Mais moi, je ne suis pas si négatif que vous. Je crois que cela est déjà en train de se produire avec des organisations émergentes ou déjà existantes. Auparavant, les classes travailleuses donc, ont créé la social-démocratie, auparavant le communisme, donc pour pouvoir exercer une influence sur la marche de l'histoire et de leur destin, de leur futur. Et aujourd'hui, on voit au Portugal l'existence du Parti communiste et du Bloc de gauche. En Grèce, le Parti communiste, le KKE et Syriza. En Galice également, le BNG, le Bloc nationaliste galicien et l'Alternative de gauche. En France, le Front de gauche, le PC, les groupes anticapitalistes et anti-globalisation. En Amérique latine également, il existe des forces similaires. Je crois qu'il est important de construire par rapport à cet effort, car cela est nécessaire. Nous-mêmes sommes responsables de notre propre destin, mais je ne suis pas aussi négatif que vous. Je crois que cela est déjà en train de prendre forme en quelque sens. Bien sûr, sur la question de la crise du capitalisme, personnellement, je ne sais absolument pas si c'est une crise terminale, transitoire, etc. D'ailleurs, je dirais, je m'en fiche. Je ne vois pas sur quoi ça peut déboucher. C'est une crise permanente. Je crois que c'est ça qu'il faut comprendre. Le système structural, le système capitaliste et l'oligarchie, para eles, sabe que a crise lles ven ben, non? Porque permite aplastar o que é a vontade popular e que non ve solucións e ao mesmo tempo garante os lucros. Pois non é unha crise justamente para as clases dominantes. A bolsa vai ben, Grecia acaba de entrar outra vez no mercado con unha taxa de 5% nos mercados sen risco, que é unha auténtica maravilla dentro do que é unha crise, non? Entón, o claro é que a crise estrutural é necesaria e bon para o capitalismo. E puis, dernier élément de réponse, là je ne partage pas du tout votre analyse sur la France. Quand vous parlez du Front de gauche, un mot sur la France, le Parti socialiste en France, mais c'est la même chose, je pense, au Portugal ou en Espagne ou en Italie. Ça existe plus le Parti socialiste en Italie, tant mieux. En France, le Parti socialiste est le parti le plus efficace pour défendre les intérêts des classes dirigeantes. C'est le plus efficace. Il arrive à faire avaler aux travailleurs des régressions sociales que la droite n'arrive pas à leur faire avaler. J'ajoute encore un petit point après. E non partilla a súa análise a respecto do que acabei de dicir a respecto da França, que sexa pois, o Front de Gauche ou que sexa o Partido Socialista, e cree que en Portugal, en Italia, a situación é similar. En França, o que é claro é que o Partido Socialista é o partido máis eficaz en cuanto á defensa dos intereses da clase dirigente. Por que máis eficaz? Porque logra, consigue que os traballadores crean, traguen
con la idea, con todos estos recortes sociales, etc., que la derecha no consigue hacer pasar una clase trabajadora. Le Front Gauche, nous avions fondé des espoirs dans le Front Gauche, mais nous avons été déçus parce que le Front Gauche n'arrive pas en France à capter les espérances populaires. Il est en échec sur le plan électoral et il ne peut pas avancer, il ne pourra pas avancer. Et il ne pourra pas avancer pour deux raisons. La première raison est que le Parti communiste français aujourd'hui est un satellite du Parti socialiste. C'est une sorte d'agence de placement pour les élus communistes, qui ne sont plus élus par le peuple. Ils sont élus par les miettes que le Parti socialiste jette au Parti communiste. Eh, desde o EPP tiñen esperanzas nun primeiro momento cando surxiu o Front Gauche, máis ficaron rapidamente moi desilusionados. É un partido, un organismo político que non chega a captar o desexo popular, e literalmente está estancado e non consigue avanzar. Por que non sigue avanzar? Pois en primeiro lugar porque o Partido Comunista Francés, un dos componentes do Front Gauche, non é máis que unha satélite do Partido Socialista e serve hoxe por hoxe únicamente como axente de colocación para os cargos eleitos comunistas, que non están eleitos directamente por o sufraxo, senón que responden ás migallas que lles quere lanzar o Partido Socialista. Ben, eu concordo con moito do que se dixo, pero tiña unha serie de cuestións que digamos, non teño moi clara. Bueno, a respecto deste último de que da unha crise terminal do capitalismo, eu tamén creo que non é unha crise terminal, non? Históricamente se ten demostrado que o capitalismo, a súa capacidade de regeneración, como unha especie de auténtico uróboros de regenerarse, reinventarse e atopar un novo crecemento. Penso que por iso tampouco podemos falar dunha crise terminal do capitalismo. En canto a cuestión de afrontar, loitar contra o capitalismo, digamos, por vías simplemente económicas ou de implantación de novas políticas, penso que aquí tamén estamos olhando unha cuestión do capitalismo como religión, como sistema de creencias que, digamos, perpetúa que a sociedade fique permanentemente no tempo pois inmutable ou que non se revele, non? É dicir, eu creo que aí estamos olvidando ese senso do capitalismo como religión. Creo que non son mediante medidas económicas se pode combater. E entón, enlazando un pouco con isto, e aquí vai a pregunta, por que a abstención de cara ao Parlamento Europeo pode ser mellor que esta canalización das protestas nas institucións, como pode ser o Parlamento Europeo, que pode axudar a combatir este sistema de creencias e mesmo no ámbito europeo a establecer alianzas con outros povos europeos de cara a loita contra o capitalismo, non? Pois esa é a pregunta. Por que a abstención é mellor que esta canalización da protesta a través das institucións? Donc, elle est d'accord avec vous sur le fond, mais il a quand même quelques doutes et quelques questions à poser. En ce qui concerne la supposée crise terminale du capitalisme, donc il est évident qu'en fait, il s'agit d'une crise plutôt structurelle. L'histoire démontre clairement que le capitalisme est tout à fait capable de se régénérer, de se réinventer. 95% de gens, d'électeurs qui n'aillent plus voter, le système ne pourra pas tenir encore longtemps. C'est l'acte politique le plus fort pour nous. Et c'est un acte politique qui se justifie précisément pour les raisons que vous invoquez. Vous dites que
L'affrontement avec le capitalisme ne doit pas se faire seulement sur le plan économique. Je suis tout à fait d'accord avec ce que vous dites. C'est la raison pour laquelle une campagne de boycott de l'élection européenne est nécessaire. Je vais continuer. A respecto da questione do boicote che o che apoien eles e polo cal loitan ali na Franza, visa, este campaña visa clarísimamente a deslegitimar o sistema completo da Unión Europea no seu conxunto, e por isto achan que é un acto político, o acto político, a expresión política máis forte que pode haber nestes momentos. Poñemos por caso, se houvese unha abstención da orde de 90-95% en un determinado estado, pois isto faría que o sistema non fose legitimado e non podría funcionar moito tempo. Entón, para eles, é un acto político moi contundente. E xustamente por esas razóns, por as razóns que te acabas de evocar, xustamente para confrontar o capitalismo non só no económico, senón lanzando unha campaña de concientización a respeito da falta de legitimidade, do que legitimar este sistema, sexa cal sexa o partido en que se votar, non? E por isto, e ademais porque o Parlamento Europeo é totalmente carente de calquer funcionario, de calquer poder real. Il faut se méfier de l'illusion qui peut y avoir autour du vote. Il faut voter lorsque le vote peut permettre de renforcer les pouvoirs des classes dominées et de diminuer les pouvoirs des classes dominantes. Dans ce cas-là, il faut voter. Mais lorsque le vote ne permettra en aucune manière de renforcer le pouvoir des classes dominées et d'affaiblir le pouvoir des classes dominantes, il ne faut pas se prêter à cette mascarade, parce qu'on ne fait que renforcer le théâtre d'ombre qui, justement, est en place avec l'élection européenne. Il s'agit, avec l'élection européenne, de simuler un acte démocratique pour faire croire au peuple que le système européen est démocratique. On ne peut pas se prêter à cette opération. A cuestión é de necesidade de desconfiar da ilusión destas eleccións, non? Obviamente hai que votar cando as eleccións permiten que se reforce o poder das clases dominadas e se debilite o poder das clases dominantes. Mas cando isto non é así, non hai que entrar no xogo, porque o único que fai é reforzar o engano, neste caso, nas eleccións europeas, non? Estas eleccións europeas son un teatro que serve de simulacro de acto democrático para reforzar na conciencia popular de que as institucións e a Unión Europea é unha institución democrática, cando non é así. Un dernier argument, le Parlement européen n'a aucun pouvoir d'un vrai parlement. C'est un parlement d'opérette. Les pouvoirs d'un parlement, c'est quoi? C'est de voter la loi, de réformer la constitution, de donner la confiance au gouvernement. Mais le Parlement européen ne peut pas modifier les traités qui organisent le système de l'Union européenne. Ça n'est pas lui qui a l'initiative des lois, des directives européennes, c'est la Commission. Il n'a aucun pouvoir véritable sur le plan budgétaire et c'est un lieu de parlotte. C'est un lieu dans lequel un certain nombre de partis se retrouvent. En France, on appelle ça pour aller à la gamelle. Aller à la gamelle, ça veut dire que le système européen finance grassement les parlementaires européens et les partis organisés à l'échelle européenne, comme le Parti de la gauche européenne, qui est un satellite de l'Union européenne aussi. Il faut faire attention. Tout ce système-là est organisé pour donner...
Por ende, dos diferentes partidos políticos que ahí están representados. Caso, por ejemplo, del Partido de Izquierda Europea, que no es más que un satélite de la propia Unión Europea. Entonces, es un sistema, un juego de troca, ¿no? Entonces, no se debe hacer creer al pueblo que conseguir una mayoría de izquierdas o verde, rosa o que for, no Parlamento Europeo, podría mudar o alterar en cualquier medida o que es el propio sistema, porque el sistema está feito de tal manera que no se puede mudar, no se puede alterar. Por esta razón, lo que hay que hacer es apostar para el boicot y para justamente dejar claro la necesidad de deslegitimar este sistema. Una intervención. Hola, yo primero quiero saludar al compañero que traduce, que realmente no debe ser muy fácil realizar ese trabajo. Yo voy a tratar de hacer una valoración porque me parece que cabe. A ver, si el 95% de la población europea no va a votar, voy a exagerar más, si va a votar solo Merkel, ¿ah? Se va a decir que la democracia avaló a la Unión Europea y esa va a ser la lectura que le va a llegar a la mayoría de la gente, porque el poder, el bloque dominante, tiene los medios de comunicación para generar esa sensación. Por lo tanto, si yo fuera europeo, votaría a la izquierda dentro de mi estado, de mi país, porque yo no conozco elección democrática burguesa que sirva en su esencia para representar los intereses y los valores de los pueblos. En realidad son instrumentos o instancias de participación que nosotros debemos de utilizar para generar y potenciar la correlación de fuerzas que permita después avanzar a la conquista de un gobierno que tiene poco que ver con la conquista de un poder que es una etapa superior. Yo cito este ejemplo. Ecuador es un país que tiene como moneda el dólar. Correa ganó ya dos veces las elecciones con un importante apoyo popular, pero no tiene el poder, sí tiene el gobierno. No tiene el poder y está expresado en una pregunta que le hicieron muy simple: ¿por qué Ecuador no salía del dólar como moneda como moneda que circula dentro del país? Y Correa lo contestó muy fácil, dice: no hay una correlación de fuerza que permita hoy eliminar el dólar como una moneda dentro de nuestro país, por lo pronto eso es un proceso a avanzar. Eso con respecto a las correlaciones de fuerza necesarias para transformar. Otro tema que yo escuché con mucha atención de la ponencia del compañero es referido a la dominación que genera el euro, que es similar a la dominación que genera el dólar, y como contrapartida en América Latina, más que nada en el ALBA, existe lo que se llama el sucre, que es una moneda de compensación comercial entre países con una gran particularidad. Comercian Cuba y Venezuela en sucre, pero compensan las diferencias o de las balanzas comerciales en monedas locales. O sea, no es que hay una moneda que le imponga a la otra cómo tiene que compensar las diferencias en las balanzas comerciales. En este caso hay una moneda de comercialización de negocios internacionales, pero compensada con monedas locales. ¿Eso qué quiere decir? Que si Cuba tiene déficit en la balanza comercial con Venezuela, les intérêts, même si avec 5% de vote, ce serait que le peuple aurait voté favorablement la démocratie européenne. Dans son pays, pour lui, c'est clair que dans ces élections, il voterait à gauche dans ces élections, parce que s'il est vrai que ce sont des élections qui ne représentent pas les intérêts donc des classes dominées, mais les élections dans le cadre de la démocratie bourgeoise, de toute façon, ne représentent jamais les intérêts des classes dominées. Et dans ce cas-là, il faut s'en servir comme outil pour faire avancer dans la lutte et pour gagner la conquête du gouvernement, pour ensuite la conquête du pouvoir et pour passer à une phase supérieure. Car il est vrai, d'autre part, que avoir le gouvernement n'est pas synonyme non plus d'avoir le pouvoir. En Équateur, par exemple,
où ils ont le dollar comme monnaie. Donc Corée a dit qu'il n'y a pas de corrélation de force positive en ce moment qui permettrait justement de s'en défaire du dollar. D'autre part, il est intéressant de voir la comparaison qui a été faite entre la domination qu'exerce l'euro et le dollar en Amérique latine. Mais il faut savoir qu'en Amérique latine, par exemple, il y a une monnaie d'échange internationale qui est le sucre. Donc, mais les compensations au niveau local s'effectuent en monnaie locale, de façon que si le Cuba a un déficit par rapport à la balance avec le Venezuela, cela sera payé en peso cubain et pas en dollar américain. C'est tout ? C'est tout. Alors, premier point. Admettons l'hypothèse que 95% des électeurs lors des élections européennes s'abstiennent. Est-ce que, c'est la question que vous posez, est-ce que ça aura un impact ? Et d'autant que les moyens de communication, les grands moyens de communication, auront évidemment un rôle pour déformer ce résultat. C'est ce qu'on peut souhaiter, obtenir 95% d'abstention à l'élection européenne serait la fin de l'Union européenne. Évidemment, le rejet du système aurait été tellement puissant que même les médias, les grands médias, ne pourraient pas le cacher. C'est un éléphant dans la pièce. Tout le monde va voir l'éléphant. Ne peut pas ne pas le voir. Donc, même les grands médias seront obligés, alors ils raconteront ce qu'ils voudront, mais les peuples auront exprimé une volonté politique tout à fait claire et nette. Quelles conséquences il peut y avoir à cela ? D'abord, je précise que la crainte principale. Je m'arrête là. Je vais rajouter quelque chose dans un instant. Pues poniéndonos en el caso hipotético de un 95% de abstención, ¿cuál sería pues un impacto real de esto? Obviamente es cierto que los grandes medios de comunicación pues desempeñarían su papel, que consiste en intentar deformar resultados, mas este resultado, obviamente deseable de 95%, marcaría a fin de la Unión Europea. Qu'ils aillent voter à gauche, qu'ils aillent voter pour des listes de droite, que vont dire les oligarques européens? Ils vont dire, mais regardez, c'est vrai, il y a eu des gens qui ont voté, il y a des gens qui ont voté à gauche, des gens qui ont voté à droite, mais malgré leurs divergences, ils ont accepté le système. Ils ont participé à un acte démocratique. Tout le monde a pu s'exprimer. Et c'est l'Union européenne qui va se trouver légitimée par le vote. Voter aux élections européennes, c'est voter pour la Troïka, c'est voter pour la Banque centrale européenne, c'est voter pour la Commission européenne, c'est voter pour les oligarques européens, quel que soit le vote. O que realmente está en xogo nestas eleccións europeas non é se a xente vote máis á esquerda, máis á dereita, se desprende unha maioría de esquerdas ou de dereitas, senón realmente o que está en xogo é a tasa de abstención. Na França, a cuestión non principal, o xe por xogo, é saber se, por exemplo, a Front Nacional, non, de extrema dereita, seja o partido máis votado ou non. O que realmente preocupa é que a taxa de abstención seja moi alta, porque isto indicaría un rexeitamento claro por parte do povo, do sistema no seu conxunto. Así pois, a abstención é a única vía real para expresarse políticamente nestas eleccións. E por isto que a Comisión Europea, o que máis teme nestes momentos, é a abstención, e gastaron varios millóns de euros nunha campaña para justamente tentar facer que a xente participe. Por que queren que participen? Porque votar o que votaren, a oligarquía finalmente vai dicir, pois mira, que a xente participou democráticamente, malia as dúas diferenzas políticas, e así queda legitimada a Unión Europea. Como queda legitimada a Unión Europea, isto ven sendo o mesmo que votar a favor da Troika, da Banco Central Europeo, coa Comisión Europea e, finalmente, a favor da oligarquía europea. Dernier mot sur la question de l'Europe de l'Union.
du boycott de l'élection européenne, toujours dans l'hypothèse où 95% des électeurs s'abstiennent, le résultat sera le suivant. Aucun acte juridique et politique pris par une instance de l'Union européenne, que ce soit le Conseil, la Commission, le Parlement, la Cour de justice, n'aura plus aucun effet. Ils parleront dans le vide. Les mobilisations populaires seront décuplées. C'est une sorte de passeport donné aux mobilisations populaires, l'abstention à un tel niveau. L'Union européenne se désintègre. Toutes les décisions qu'elle voudra prendre seront frappées d'illégitimité. Et donc, il y aura la possibilité pour le mouvement populaire de bâtir autre chose, de balayer le système beaucoup plus facilement qu'en votant pour des listes qui sont engluées dans le système. Siempre no hipotecó el escenario de una abstención del 95%. Si esto fuera el caso, esto implicaría... El Parti Socialiste français mène une politique qui est encore plus favorable aux intérêts des classes dominantes que celle de Sarkozy. C'est pire. Et il dit qu'il mène une politique de gauche. Le Parti communiste français a annoncé qu'il faisait partie de la majorité présidentielle. Il n'a toujours pas annoncé qu'il se retirait de la majorité présidentielle. Aux élections municipales, il y a eu beaucoup de listes communes entre le Parti communiste français et le Parti socialiste. Mais c'est la confusion politique totale. Voter pour ces listes, c'est alimenter la confusion, parce que les gens n'y comprennent plus rien. Le Parti socialiste mène soi-disant une politique de gauche, il est critiqué par d'autres partis de gauche pour la politique d'austérité qu'il mène, le Parti communiste fait partie de la majorité avec le Parti socialiste, mais comment les gens peuvent s'y retrouver dans cette affaire-là? C'est impossible. Le boycott permet de clarifier la situation de manière radicale, de manière claire et nette. Parce que, quel que soit le résultat du vote, il n'y aura aucun changement institutionnel. Le Parlement, encore une fois, le Parlement européen, n'a strictement aucun pouvoir. Bon. J'arrête là parce qu'il y aurait des développements particuliers à faire en France sur l'instrumentalisation du Front National par le Parti Socialiste. Le Front National est une fabrication du Parti Socialiste pour lui permettre de diviser la droite et d'avoir le maintien de ses parlementaires. Bon, on n'a pas le temps d'en discuter. Attention, c'est tout ça... C'est une affaire piégée. Je dis encore un mot après sur le dernier point concernant le Sucre et l'Alba. Oggi por oggi, no caso do Estado francés, o concepto de esquerda xa totalmente carente de sentido. A maioria da xente, por exemplo, sigue pensando que o Partido Socialista é un partido de esquerdas, o Front de Gauche é un partido de esquerdas, son todos de esquerdas, xa mesmo leven no seu nome, mas que implica realmente votar o Partido Socialista ou votar o Front de Gauche? Pois realmente reina unha confusión total. Oxe por oxe, por exemplo, o Partido Socialista francés é o partido máis político francés máis favorável aos intereses das clases dominantes, máis favorable mesmo que o anterior goberno de Sarkozy.
o PCF, no, o Partido Comunista Francés, ao mesmo tempo, segue a formar parte da maioria presidencial. Non dixo que se ia retirar desta maioria presidencial que ten en cohabitación co Partido Socialista Francés, e máis nas municipais tamén ia en varias listas consuntas xuntamente co Partido Socialista. Entón reina esta confusión política absoluta. Votar en calquera destas listas non fai máis do que alimentar a confusión. Por exemplo, o Partido Socialista Francés é criticado pola esquerda, incluído por... Mais je ne sais pas que vient faire le Sucre dans notre discussion. Je pense que vous voulez faire un parallèle entre l'euro et le Sucre. Mais ça n'est pas comparable, parce que l'euro est une monnaie unique, le Sucre est une monnaie commune. Quelle est la différence entre une monnaie unique et une monnaie commune? La monnaie unique qu'est l'euro résulte de la disparition des monnaies nationales d'un certain nombre de pays qui partagent désormais la même monnaie. Ils n'ont plus de souveraineté monétaire, ils n'ont plus de banque centrale qui permette de mener une politique monétaire indépendante. Ils n'ont plus leur monnaie. La monnaie commune, comme le sucre, c'est quelque chose de très différent. Dans le sucre, chaque pays, membre, je crois qu'il y a 11 pays actuellement, dans le sucre, dans l'ALBA, ils conservent leur monnaie nationale, ils conservent leur banque centrale, ils conservent la maîtrise de leur taux d'intérêt, ils conservent la maîtrise de leur politique monétaire. La monnaie commune, comme le sucre, est une monnaie qui ne sert qu'aux transactions internationales, pas aux transactions courantes. La monnaie locale continue. C'est très intéressant, parce que quel est l'objectif d'une monnaie commune? C'est de neutraliser le risque de change, c'est de développer des coopérations, c'est d'éviter de faire appel aux réserves de change pour des pays qui ont des difficultés précisément d'exportation. Donc c'est quelque chose avec lequel nous sommes très favorables. D'ailleurs, j'ai participé à différents colloques sur le sucre. Et j'ai posé la question à un des fondateurs du sucre: est-ce que la France, si elle se libère de l'euro, si la France redevient libre, est-ce qu'elle pourra rejoindre le sucre? Eh bien, on m'a dit oui. Et voilà, je trouve que c'est très intéressant. La monnaie commune est une perspective positive, pas la monnaie unique. No referido ao Sucre e ALBA, traballaron bastante sobre este tema, coñecen algúns dos fundadores, así próximos a Hugo Chávez, pero non entendo moi ben ali cal foi o sentido da pregunta, pois é moi problemático establecer unha especie de paralelismo entre o euro, por exemplo, e o Sucre, porque son totalmente diferentes, non incomparáveis. Euro, por unha banda, é unha moeda única que implica a desaparición da moeda nacional de todos os países integrantes, polo tanto, perden tamén a súa soberanía monetaria, as capacidades pois, de decidir sobre a política monetaria, a supresión do Banco Central, etc. etc. Por outra banda, o sucre é unha moeda común, integrada pola ALBA, creo que neste momento é por 11 países, onde cada un destes países conserva, mantén a súa moeda nacional, a súa soberanía monetaria, para poder, por exemplo, fixar tasos de xuro, etc., etc. Entón, isto se utiliza o nivel dos intercambios internacionais, non no plano nacional nin local. Cal é o obxectivo, pois, dunha moeda común? Pois é moi positivo porque permite aumentar a cooperación, reducir os riscos de cambio, axudar os países que teñen dificultades con exportacións, etc., etc. Entón, ten unha perspectiva moi favorable ao... dúbidas, incluso en la que fose superior, tampoco iba a servir para la legítima Unión Europea. Por otra parte, creo que ahí hay un problema. A la legitimación de la Unión Europea no solo puede vivir esa no participación, no solo traduce una falta de creencia en la Unión Europea de izquierdas, sino también de derechas. Es decir, esa legitimación no necesariamente se traduce en un beso ni una ligazón a la pluralidad de galega, entre no participar electoralmente é unha actitude militante de crítica de esquerda ou nacional ao proceso de construcción da Unión
la Unión Europea, hacer un salto de una nación que no existe aquí. Después, yo sí coincido efectivamente que el resultado de las elecciones europeas a nivel del Parlamento Europeo, a nivel de cambiar las políticas comunitarias, no va a servir para nada a ese nivel de cambiar las políticas comunitarias. Pero fundamentalmente, no tanto porque tenga más o menos competencias en el Parlamento, sino porque creo que sí existe a nivel comunitario un consenso muy amplio de los principales partidos políticos, lo que son los elementos fundamentales del proceso de construcción europea. La derecha o la llamada izquierda. Esquerda socialista o esquerda más a esquerda por partido socialista, que también en buena medida comparte partidos extensivos, ¿no? Yo creo que para entender entonces otra cosa, que la existencia de un centro de una periferia a nivel europeo, igual que existe a nivel mundial, pero hay el facto de que las políticas son políticas contrarias a la mayoría en términos sociales, pero también políticas que favorecen a los centros, a las determinadas áreas centrales, y que el PAN, el partido de centro, ahí las izquierdas, compartan muchos elementos de esas políticas. Después hay una cuestión que enlaza con lo que decía antes, era el tema de las reformas, si son reformables las cosas. Tal, yo creo que cuando hablamos de reformas, también tenemos que pensar qué tipo de reformas estamos hablando. Esto vinculado al Parlamento Europeo. El Parlamento Europeo es cierto que no tiene competencias en lo que se refiere a esta cuestión más global y las que estamos hablando. Porque básicamente el proceso de construcción comunitaria es un proceso de acuerdos interestatales, en lo cual el Parlamento es un elemento comparativo. Pero sin embargo sí tiene competencias en otras cosas menores, que podemos juzgar que son menores, pero que no dejan de tener su importancia desde el punto de vista de la calidad de vida, ¿no? Por ejemplo, seguramente, este edificio tiene una estructura, a día de hoy, bueno, no son arquitectos, pero la estructura del edificio no hay un edificio cambiado, ¿no? Pues estamos aquí, no podemos cambiarlo, seguramente el gerente de este edificio, si tiene gerente, como se llama, no puede cambiar. Pero que sí puede cambiar la decoración. ¿Qué tipo de estar sentado en esa silla cómoda? Bueno, en esa silla cómoda, o puede estar sentado en una silla. Eso sí puede cambiar. Entonces, cuidado, el Parlamento no cambia arquitectura, pero sí tiene incidencia en cambiar cosas que tengan. Por ejemplo, la política agraria común, que es donde vaya a mayor parte del orzamento comunitario, el Parlamento tiene capacidad de codecisión para decidir cómo se gastan ese cargo de codecisión. Il n'y a pas une corrélation directe entre l'abstention et le désir ou la volonté de créer une alternative. Donc il n'est pas clair que le taux d'abstention soit directement proportionnel donc à un mouvement de protestation de gauche ou de construction de quelque chose de différent. D'autre part, il est vrai que les résultats ne feront rien à changer donc la structure du Parlement européen qui n'a pas de fonction, mais cela n'est pas le vrai problème. Il croit que le vrai problème, c'est qu'il existe un consensus très ample entre les différents partis, donc soit de droite, soit de soi-disant de gauche, ou même plus à gauche que le PS, en ce qui concerne donc la construction politique de l'Union européenne. Il existe également le facteur de la différence entre le centre et la périphérie européenne, car il est vrai que même si les politiques généralement appliquées par l'Union européenne vont à l'encontre des intérêts de la majorité sociale, ils vont aussi en faveur donc du centre du système, ce qui fait que les partis du centre sont aussi très, très favorables donc à maintenir ce système. Quand on parle des réformes, il faut voir de quelles réformes on parle. Donc s'il est possible de réformer ou pas réformer, parce qu'il est vrai que le Parlement européen n'a pas de compétences globales, comme on a dit, donc il est purement décoratif. Et les accords, les grands accords cités, donc se font avec des accords entre les différents États. Mais il est vrai d'autre part que le Parlement européen a d'autres compétences, disons, mineures, mais qui ont aussi un certain intérêt et des répercussions sur la qualité de vie des citoyens, comme par exemple la politique agricole commune, la PAC, où le Parlement a un rôle de codécision avec le Conseil européen. Donc, le rôle des parlements n'est pas strictement, exclusivement à décider, mais sert aussi à d'autres choses.
Alors, d'abord, oui, tout à fait d'accord avec vous, la question du boycott de l'élection européenne se pose certainement de manière différente selon les pays. Moi, je parle pour la France. Je ne connais pas les conditions politiques en Galice, au Portugal, en Espagne, donc je ne me prononce pas. Par exemple, nous sommes liés avec EPAM en Grèce. Je ne sais pas si vous connaissez ce mouvement politique qui est... Entonces, presentarse forma parte de su táctica política para tener una mayor presencia en los medios de comunicación. Ensuite, c'est vrai également qu'il n'y a pas corrélation automatique entre l'abstention et des alternatives. Mais je dirais de la même manière qu'il n'y a pas corrélation non plus entre vote pour telle ou telle liste et alternative, pour la bonne raison que les listes en présence, en France en tout cas, ne présentent aucune alternative. C'est-à-dire que ça, c'est un jeu à somme nulle. Ce que propose le Parti socialiste, ce que propose la droite, ce que propose le Front de gauche, ce ne sont pas des alternatives. Et donc, en France en tout cas, une partie de l'électorat qui s'abstient fait un geste politique de rejet du système. Mais avant de concevoir une alternative, il faut commencer par dire non. C'est comme dans une entreprise, quand les travailleurs font grève, ils ne font pas nécessairement grève pour un projet, pour une alternative. Ils font grève pour dire non. Non à quelque chose, non à des licenciements, non à... Ça commence aussi comme ça. L'abstention, c'est dire non à la politique des classes dirigeantes par l'intermédiaire de l'Union européenne. Et la question pour nous en France, c'est précisément de passer de l'abstention au boycott. Nous faisons une différence entre l'abstention qui est un geste individuel sans signification politique active et le boycott qui est un acte politique collectif et militant. L'abstention, eh ben, on reste chez soi le jour du vote. Le boycott, on milite pour être la voix politique des abstentionnistes. C'est ça la différence entre le boycott et l'abstention. Quanto a correlación, é certo que non existe necesariamente unha correlación entre a tasa de abstención e a defensa dunha alternativa diferente, mas tampouco existe unha correlación directa entre votar nun determinada lista electoral, por moi de esquerdas que sexa, e votar nunha alternativa, pois as listas que se presentan, que sexan do Partido Socialista, o Front de Gauche, non presentan absolutamente ninguna alternativa. Na Franza, no caso únicamente da Franza que coñece, pois abstención e portadora, digamos, dun xesto político de rexeitamento, mas obviamente antes de construir unha alternativa hai que decir non. Entón, o que di é debuxo unha comparación cunha folga nunha empresa onde primeiramente o que se fai é dicir que non a unha determinada práctica para despois construir unha alternativa, non? O xesto inicial non é necesariamente un programa, sino un rexeitamento de unha situación dada. Tamén crea unha distinción moi importante entre o que é a abstención como xesto individual, non? De quedar na casa, que o mellor non pode, o mellor non... ...qu'il faut politiser l'abstention, transformer l'abstention en boycott, pour remettre en cause le système lui-même, eh bien là, c'est la confusion totale, c'est l'impuissance totale. Voilà, c'est ça, le raisonnement qui fait qu'aujourd'hui, un certain nombre de forces sont en train de se mobiliser pour le boycott. Et notre objectif est d'atteindre 70%. D'abstention, nous avons prévu une fête, place de la Bastille, pour fêter le boycott, l'abstention.
También es cierto que existe este largo consenso entre la supuesta izquierda, llamada izquierda y derecha, respecto a la Unión Europea, y justamente por eso hay que romper este consenso, ¿no? Porque de facto en Francia, tanto a izquierda como a derecha, barallan exactamente los mismos argumentos do medo, ¿no? A respecto de una posible salida de la Unión Europea y del euro. Por esto no hay absolutamente en quien votar. De esto hay que tirar la conclusión que la única vía que existe es politizar abstención para transformarlo, transformarla en un boicote activo, militante, para cuestionar el propio sistema, porque si no reina a confusión y a total impotencia. O sea, el objetivo en estos momentos es acabar 70% de abstención. Tienen previsto pues una festa en el centro de París para celebrar este logro. Alors, un dernier mot sur les compétences mineures du Parlement européen, qui, malgré le fait qu'elles soient mineures, pourraient susciter des vocations pour aller voter. Non, les gens, si on leur dit que le Parlement européen a des compétences mineures, n'ont aucune raison de se déplacer. Surtout que l'exemple qui est donné avec la PAC, la politique agricole commune, n'est pas du tout favorable en France, parce que d'abord la PAC va être démantelée, deuxièmement la PAC n'a fait qu'aggraver le démembrement de l'agriculture familiale au profit des concentrations agricoles. 80% des aides de la PAC vont aux grandes exploitations agricoles, 20% seulement aux petites. La PAC a contribué au productivisme agricole, à l'utilisation massive des pesticides et des engrais. La PAC est une catastrophe totale. Donc plus vite la PAC disparaît, et mieux c'est. Donc non, il n'y a aucun argument pour aller voter pour ce Parlement d'opérette. Non hay ningún argumento a favor de para cal votar neste Parlamento fantoche, pois por moito que teña competencias menores, estes non son absolutamente unha razón para votar. No exemplo, por exemplo, da PAC, isto foi totalmente desfavorable a todos os niveis, non? Implicou que foi o desmantelamento do sector primario productivo, agravou o que foi a situación dos labregos, das labregas coa concentración. 80% do diñeiro da PAC foi destinado á grande agroindustria e non a producción labrega. E tampouco vexo claro porque moitas veces para nós ter unha representación no Parlamento Europeo significa, en moitos casos, bastante. Significa ter información do que ali se está facendo. Por exemplo, nas últimas negociacións da reforma da PAC, os nosos representantes aquí en Galiza, do goberno de dereitas, do Partido Popular, non fixeron moito por defender os nosos intereses, e isto sabémoslo grazas a que tiñamos a unha representante dentro do Parlamento Europeo, e polo tanto nos tamén podemos trasladar a poboación, ao noso pobo, o que aquí está a pasar, que aquí non nos está defendendo, e que se non temos a alguén que nos represente como pobo, ninguén nos vai a defender. Máis de nada, quería dar a visión de do que significa ser un estado de nación, ¿no? Que é o noso caso en Europa. Perdón, unha vez que está. Donc, ce qui souligne en fait, c'est la condition de la Galice comme nation sans État, donc qui fait que elle est doublement dépourvue de souveraineté. Donc, d'une part, donc l'entrée dans l'Union européenne pour la Galice était tout à fait néfaste. Donc, mais non seulement du géopolitique de l'Union européenne, mais du fait aussi que cela a été tout à fait consenti par l'État espagnol. En Galice, le problème avec un éventuel boycott,
stratégiquement, c'est que pour nous, il est important d'avoir une certaine représentation, tout au moins pour avoir des informations de ce qui se passe à l'intérieur. Donc, elle donne comme exemple les dernières négociations sur la PAC, où le gouvernement de la Galice, donc de droite, n'a pas défendu les intérêts de la Galice, donc lors de ces réformes-là, et on n'aurait pas su donc quel était le rôle de ce gouvernement si on n'avait pas eu de représentante, dans ce cas, en l'occurrence, donc une eurodéputée, donc, et ensuite, ayant eu cette information, on a pu faire passer le message par rapport aux politiques que défendaient donc les représentants politiques des partis. Donc, pour nous, en tant que colonie et en tant que pays, en tant que nation sans État, il est très important pour nous d'avoir cette représentation au niveau donc européen. Oui, encore une fois, sur la question du boycott, moi je parle pour la France. Il y a des réflexions plus générales, évidemment, qui découlent de cette analyse que nous faisons en France. Mais moi je comprends très bien l'argument. Vous dites qu'il faut avoir une représentation au Parlement européen pour avoir des informations. Ça c'est votre souveraineté. Vous décidez de faire comme cela. Ça relève de vous. Simplement, on peut objecter, et je pense que un certain nombre de citoyens feront l'objection, qu'il est quand même difficile de dire d'un côté que l'on veut sortir de l'euro et de l'Union européenne, et d'un autre côté qu'on veut y entrer. Parce que, en fait, qu'est-ce qu'on veut? Ça veut dire grouper, qu'on trouve d'autres pays et qu'on attend que d'autres pays soient d'accord pour sortir ensemble de l'euro. Mais dans la réalité politique d'aujourd'hui, il n'y a aucun pays prêt à sortir de l'euro. Donc ce que dit le Front National n'est qu'un artifice électoral. Il ne veut pas sortir de l'euro, mais il fait de la politique politicienne pour capter un électorat inquiet de la situation. Et nous, ce que nous disons, justement, c'est, voilà, le Front National, il vous dit qu'il veut sortir de l'euro, d'Union européenne, et la première chose qu'il fait, il présente des candidats pour entrer dans l'Union européenne. Donc, il vous ment. Alors, voilà, c'est nous, et quand on dit ça, si vous voulez, l'électorat du Front National, les sondages, ils lui donnent entre 23 et 25% des voix. Attention, c'est très grave. Donc il faut bien mener un combat. Et quand nous disons ça, ben, y a des gens qui disent « Ah ben oui, y a quelque chose. C'est quand même pas normal. » D'un côté, ils disent qu'ils veulent sortir, et d'un autre côté, ils disent qu'ils veulent rentrer. Alors qu'est-ce qu'ils veulent? Ils veulent sortir ou ils veulent rentrer? Voilà. Él solo habla efectivamente de la cuestión de lo que se pasa en la Francia, más cree que también puede tener, digamos, repercusiones más globales. Entiende perfectamente el argumento que acaba de barallar respecto de la posibilidad de tenernos información directamente de lo que pasa dentro de la Unión Europea, más esto obviamente releva de la propia soberanía de Galicia de decidir si quieren o no representación dentro de la de Unión Europea. Más crea un cierto paradoxo, ¿no? É dicir, o tempo a abogar por sair da Unión Europea e do euro e ao mesmo tempo querer entrar na Unión Europea. Entón isto é así, existe, hai persoas que o defenden, mas non sei se é de todo aceitável. De facto, un dos argumentos que eles utilicen a favor do boicote é que o boicote seria unha arma de destrucción masiva no caso da França da fronte nacional, non da extrema dereita, porque a extrema dereita supostamente aboga por sair da Unión Europea, da euro, mas isto é falso porque din que isto non pode ser unilateral, teñen que esperar que outros países tamén deciden para facerlo grupalmente, entón realmente non é máis que demagoxia electoral, mas nestes momentos sí que
se prevé que saquen entre 23 y 25% de los votos, y algo hay que hacer para desactivar esta ondada de extrema derecha. Una de las cosas que utilicen es justamente como argumento decir, mira, por un lado dicen que quieren salir de la Unión Europea y de euro, y por otro lado dicen que quieren entrar porque están allí con listas de candidaturas, por tanto estamos a mentir, y como están a mentir, pues la gente o mejor se empieza también a cuestionar un poco y poner en duda la genuinidad de esta política. Bien, damos por fechada a la primera sesión de estas segundas jornadas, que mañana en todo caso vuelven a reiniciarse a las 9 de la mañana para la primera intervención de esa propuesta a partir de las 10 de la mañana. De tal modo que quedades quedan emplazados para la jornada de mañana. En todo caso, gracias a todas y todos los que ustedes han intervenido y en